No, es que yo tengo 5 puntos, pues sí, lo estaba entendiendo. He entendido eso. Debes instituir el texto de resolución. Bueno, muy bien, buenas tardes a todos, a todas evidentemente, dar tamén saludar a todos aqueles que nos siguen a través da web do excelentísimo Concello de Ribadavia e tamén saludar as persoas que están presentes en o público. Vamos a comenzar que a convocatoria da sesión ordinaria do Concello de Ribadavia correspondente ao día 30 de marzo de 2017 en sesión ordinaria. Antes de nada, quería dar a benvida tamén ao novo secretario, que, bueno, esperemos que se sinta a gusto entre nós e que, dende logo, supoño que lle fago extensiva a benvida por parte de todos os membros da corporación. Sin máis, vamos a empezar co primeiro punto do orden do día, que é a aprobación se procede do borrador da acta da última sesión celebrada, que foi o día 23 de febreiro pasado, en sesión ordinaria. Non sei se algún grupo ten alguna cuestión que matizar ou que engadir a este borrador, e se non entendo que queda aprobado por unanimidade. Eu quero fazer unha breve apreciación. No punto no que se deu o debate sobre a cuestión da agua e da municipalización, a moción de Río en Común, bueno, quero fazer a apreciación de que eu entendo que o debate foi moito maior e moito máis rico e houve moitas máis intervencións. Entendo que a función da acta tamén é ser moi sintética e moi hacer síntese do que ali se produciu, pero tamén entendo que houve intervencións de calado que habría que ter recollido. Simplemente fazer esa apreciación e nada máis. Moi ben. Entendendo que a aprobación da acta é por unanimidade igualmente, con esa apreciación? Sí. Vale, moi ben. Pois queda aprobada a acta por unanimidade, que se recolla a apreciación que fixo o portavoz de Ribeiro. O segundo punto da acción de conta de as resolucións da alcaldía segundo o expediente que se acha na sesión, e o punto B dos informes de seguimento do plan de saneamento do Real Decreto Lei 5/2009 do 24 de abril. Como este é unha acción de conta, pois pasamos ao terceiro punto, neste caso, que é a proposta do Grupo Municipal a Agrupación de Electores de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia sexa municipio de acollida e cidade acolledora de persoas refuxiadas. Neste caso, se vos parece ben, vamos a seguir o mesmo procedimento que facemos habitualmente, que é que o señor secretario lea os acordos da propia proposta e despois lle dou paso, neste caso, ao autor da moción, que é o portavoz de Ribeiro en Común, se vos parece ben. Vale. Entón, señor secretario, si... A Comisión Informativa de Benestar Social, na súa sesión ordinaria celebrada o día 23 de marzo de 2017, dictaminou a seguinte proposta do Grupo Municipal a Agrupación de Electores de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia sea un municipio de acollida e cidade acolledora de persoas refugiadas. Proposta de acordo ao Pleno que o Concello de Ribadavia sexa unha cidade de acollida de persoas refugiadas e se comprometa diante do Estado a acoller algúns refugiados en función da nosa capacidade.
trasladar este apoio ao Ministerio do Interior e á Subdelegación do Goberno Español en Gobierno. Trasladarlo a todos os concellos da comarca do Ribeiro, convidándoos a sumarse a esta iniciativa. Que o Concello de Ribadavia exisa ao Goberno Central a civilización da chegada de persoas refugiadas. Colocación dunha faixa impresa no balcón da Casa do Concello, comprometéndose a apoiar alguna persoa ou familia refugiada. De seguido, sométese a votación ordinaria a proposta presentada, obténdose o segundo resultado, votos a favor 4, PSOE, BNG e a Agrupación de Electores de Ribeiro en Común, resérvanse para o pleno os membros do PP e Compromiso por Galicia con concellos transparentes. Por conseguinte, por maioría absoluta, fica dictaminada favorablemente. Moi ben, moitas grazas. Empezamos o turno de intervencións e o portavoz do Ribeiro en Común. Gracias. Ben, isto está falado xa en comisións, é unha moción moi concreta e que non se estende demasiado. O noso grupo trae aquí a este pleno motivada pola carta que nos fixo chegar a ONG Amnistía Internacional, que fixo chegar a todos os grupos deste concello, e tratase de sumarse a unha iniciativa que aquí en Galicia se acolleron diferentes concellos, 12 en concreto, algunhas cidades, pero tamén vilas e algún concello incluso máis cativo que de Ribadavia, e nese sentido nos entendemos que Ribadavia tamén se debe sumar, eu creo, a esta causa xusta. A causa e o objetivo da moción é alrededor da chamada crise de refugiados que, desde logo, para o noso grupo, tuvo unha resposta moi pouco humanitaria por parte das institucións do Estado, por parte das institucións da Unión Europea, por parte do goberno galego, e nos entendemos que tamén desde os concellos se poden facer moitas cousas, se pode meter presión, porque hai que recordar que, ao fin e ao cabo, quen ten a potestade, quen ten as competencias en esta cuestión é o Estado. Nese sentido, o que pretende a moción é que desde o Concello de Ribadavia exerza activamente a solidaridade da única forma que pode facer, que é ofertar públicamente, ofertar no seu seo da súa soberanía, que é este pleno, ofertarle e decirle claramente e rotundamente ao Estado que aquí en Ribadavia nos ofertamos e nos ofrecemos para recoller cando menos, e aquí o pon a moción, dado as circunstancias, tamén as características do noso Concello, cando menos a unha familia de refugiados desta crise humanitaria que nos recordou ademais a tempos pasados e a tempos afortunadamente superados como da Segunda Guerra Mundial e a crise humanitaria que supuso tamén no corazón de Europa. Nese sentido, eu creo, e nós creemos desde Ribeiro en Común, que o Concello de Ribadavia se ten que implicar tamén nesta crise humanitaria e, por lo tanto, pedimos o apoio de máis grupos. Moi ben, moitas gracias. Manuel, portavoz do Compromiso por Galicia. Hola, boas tardes a todos e todas, tamén aos que nos seguides telemáticamente. Eu, en primeiro lugar, quería facer unha mención de solidaridade co povo londinense que a nosa paisana betanceira fallecida no atentado de Londres. En segundo lugar, tamén, expresar as miñas condolencias a xente de Mantica, que hoxe faleceu un percebeiro, ademais, compañeiro de corporación, entre comillas, Lildo BNG en Mantica. Ben, dito isto, como xa dixemos no Consello de Informativas, o noso grupo vai optar pola abstención, e da que fácil sería votar que sí, porque entendemos que este tipo de actuacións tenen que vir desde a cima da Unión Europea, do Estado, dos gobernos autonómicos, clarificados con que tipo de axudas vamos a contar para poder atender a esas familias. Xa digo, ainda que o espírito da moción parece ben, temos que saber con que recursos temos que contar para poder atender dignamente a esas familias. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, gracias, Manuel. Xacobe, portavoz do BNG. Eu creo que este debate xo mantivemos neste pleno, xa naquela altura cando
nacía a problemática. Eu creo que naquela altura xa fomos críticos coa posición, coa falta de humanidade que manifestaba a Unión Europea perante esta crise humanitaria, esta crise de refugiados. Eu creo que estamos nunha situación moi chamativa, pero que tamén hai que puntualizar que é unha situación que non xorde soa, senón que nace cunhas características propias e que responde tamén a actuacións previas do propio sistema, da propia Unión Europea, que ten parte de culpa, e con lo cual creo que aqueles países como Galiza, neste caso, que formamos parte de Europa, temos unha responsabilidade moito maior, non, agora de enfrontar este tipo de cousas. Eu creo que os concellos debemos ser exemplos, xa que estamos en contacto coa sociedade, de fomentar distintas políticas, non, e visualizar a sociedade que as cousas se deben facer dunha mellor forma. Entón, eu creo que esta moción é moi boa neste sentido, que debemos, na medida das posibilidades dun concello como noso, axudar a estes refugiados, que son refugiados por cuestións políticas, por cuestións de guerra, e por cuestións económicas, e máis cando o noso país é un país fundamentalmente de emigrantes por cuestión económica, e ainda que nunca nos vimos nesa situación, por sorte, creo que coñecemos o que significa ter que marcharnos da nosa terra, e con máis sentido eu creo que debemos aprobar esta moción, co cual o voto venerable se me. Moi ben, moitas gracias. Partido Popular. Sí, gracias. Ben, a verdade, nos vamos a apoiar tamén a moción. Incidimos en moitas cuestións moitos argumentos dos que esgrimiron os diferentes voceiros. A verdade é que é unha problemática seria, complexa. Dende logo somos conscientes de que a acción que se pode levar a cabo dende un concello non pode entrar a resolver o fondo da problemática, senón que o fondo da problemática depende de outras instancias, e incluso xa non só no que ten que ver coa acollida a refugiados, senón que nos entendemos que os refugiados, evidentemente, como se decía antes, prodúcense, a condición de refugiado prodúcese pola marcha do país de origen por razóns ben políticas ou ben relacionadas con conflitos bélicos. Entonces faise necesario, para atacar a raíz do problema, reformular determinados postulados de política internacional en todos os ámbitos, tanto do ámbito estatal como de entidades superestatais, como pode ser a Unión Europea ou a propia Organización de Nacións Unidas. En ese sentido, xa digo, somos conscientes de que estamos a falar de un problema que escapa a capacidade de resposta que ten unha entidade local. Pero, dito isto, pois entendemos que todos aqueles pequenos xestos que se poidan facer, ou todas aquelas colaboracións que se poidan levar a cabo en unha entidade local para resolver un problema destas características, ou as aportacións que permitan achegar solucións, ainda que a todas luces, como sabemos, incompletas, pero solucións, en definitiva, a unha problemática destas características, entendemos que é positivo. Por lo tanto, votamos a favor da proposta. Moitas gracias. Noelia, Conselleira de Servicios Sociais. Boa tarde a todos e todas. Como dixen en comisións, dentro da Consellería de Benestar estamos buscando a fórmula, analizando todas as posibilidades e recursos que podemos ofrecer dende este Concello, e pretendemos chegar ao maior número de persoas refugiadas posible. O noso voto vai ser a favor. Moi ben, moitas gracias. Queredes un segundo turno de intervención? Unha puntualización, porque me esquecín no inicio da miña intervención e me acordei coa intervención de Manuel. Bueno, non sei se sabedes os demais, pero hoxe nun accidente laboral morreu un veciño da comarca do Ribeiro. Eu creo que é veciño de Quins, é originario de Arnoia, pero ten familia no Concello de Ribadavia. Entón, bueno, máis que nada, aproveitar e tamén darle o pésame á familia, non só de Ribadavia, sino de toda a comarca. E sumarme tamén ao de Paco Souto, concellal da vila de Malpica, que
en meses pasados parte da veciñanza estivo tamén de visita en Ribadavia e que compartimos tamén digamos veciñanza e sentimentos mutuos. Simplemente iso e disculpar que se me esquezo antes. Moi ben. Entendo que son extensivos por parte do Pleno de Conservación, por lo tanto que consten tamén. Entendo que queda aprobada por unanimidade, como quedou determinada nas comisións, esta moción, e por lo tanto pasamos a... Hai unha abstención. Perdón. Vale, perdón. Vale, pois entón procedemos a votación. Votos a prova da moción. Votos en contra, non existen, e abstencións unha. Moi ben, pasamos ao cuarto punto do orden do día, que é proposta do Grupo Municipal de Compromiso por Galicia para a canalización das augas residuais a carón da ponte medieval de Franceros. Neste caso, se vos parece tamén ben, os membros da corporación, pois seguimos o mesmo método. Pelea ao señor secretario os acordos e despois lle damos a palabra ao portavoz, neste caso de Compromiso por Galicia. A Comisión Informativa de Facenda, na súa sesión ordinaria celebrada o día 23 de marzo de 2017... Perdón. É referida á miña moción. Sí. Perdón. Sí, é a túa. Dictominou a seguinte proposta. Proposta do Grupo Municipal de Compromiso por Galicia para a canalización das augas residuais a carón da ponte medieval de Franceros. Tendo en conta que cada vez que chove de forma copiosa levántase a tapa de registro as augas residuais que se encontra a carón da ponte medieval e os vertidos saen producindo malos cheiros e a súa vez vertidos no regato, proposta de acordo, primeiro, instar o Goberno Municipal a que se lle dé solución a este problema ambiental canalizando por unha nova vía que conecte pola parte norte da ponte coa canalización que vai á estación depuradora de augas residuais. Segundo, que o Goberno chegue a un acordo de colaboración con Aqualia e con Augas de Galicia para a subsanación deste problema, facendo proxectos técnicos municipais e cunha aportación económica que fose necesario por parte do Concello para a solución do problema. Sométese a votación a proposta, obténdose o segundo resultado. Votos a prol, 5, Compromiso por Galicia Concellos Transparentes, Agrupación de Electores de Ribeiro en Común, PSOE e BNG. Resérvase para o pleno os membros do Partido Popular. Por consiguiente, por maioría absoluta, fica dictaminada favorablemente. Moi ben, moitas gracias. Manuel? Bueno, pouco máis hai que decir respecto da moción, creo que é un tema que xa debía estar subsanado fai tempo, que a maiores horas que temos recién restaurada a ponte medieval, pois creo que ten que produce que se subsane. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Manuel. Brais, primeiro, como? Sí, gracias. Ben, como dixemos en comisións, o noso grupo vai votar a favor. Ademais, é un tema que o noso grupo xa reivindicou no pleno pasado, xa que días previos tanto eu mesmo como o concelleiro de Obras visitamos os arredores desta ponte medieval e justamente nos decatamos tamén que ademais digamos, da saída de agua a que menciona a moción, hai a maiores unha canalización e unha saída de agua xusto ao carón da vía de tren máis abaixo do río, casi na desembocadura do río Teiro no Miño. Entendemos que eso ainda é máis grave, xa que nos estamos dando conta e nos dimos conta ali que toda a agua realmente non filtra, non vai a depuradora, que está ademais a poucos, debe estar a 100 metros ou menos a depuradora de agua, e desde logo entendemos que a Aqualia desde aquel momento está enterada. Desde o noso punto de vista é unha obriga clara da empresa concesionaria ou da que xestiona este servicio de auga, e polo tanto non só lle vamos dar o noso apoio a esta moción, senón que vamos a exixir que a empresa concesionaria cumpla as súas obrigas, non? E esta é unha delas. Sen máis, vamos a votar.
Moi ben, gracias. Se acaba de venerar. Un pouco coincidido tamén co que se ven dicindo, creo que si intervimos na zona é por unha cuestión de posta en valor do espazo e se temos esta problemática xa non só polo espazo, sino tamén polas problemáticas que poda causar aos veciños interesa, bueno, de feito é bo actuar aí para evitar esta problemática, non co cual o voto negado vai ser favorable a moción. Moi ben, gracias. Partido Popular, César. Vale, gracias. Vale. Vamos a ver, hai unha cuestión, nos vaya por diante que vamos a votar a favor tamén da proposta. Ademais coincidimos con Manuel que era un tema que debía estar subsanado hai tempo. Estamos a falar dunha zona na que, se non me equivoco, confluen as augas residuais coas pluviais e, polo tanto, se provoca que en épocas de moita choiva pois que se produzca ese desborde. Entón, entendemos que sí que é unha cuestión na que hai que actuar de xeito urxente para intentar solucionar. Ademais, xa digo, un tema que debía estar subsanado hai tempo porque eu estive repasando notas da legislatura pasada e non sei, creo que hasta en 4 ou 5 ocasións se planteou que se debía actuar nesas zonas porque ademais é un problema que se ven reiterando cada vez que hai lluvias copiosas. Entón é unha cuestión que, home, agora hai dúas pedras encima da tapa, que pode ser un sistema, o que pasa é que se ten demostrado, as pedras se poñen en outras ocasións, ao final acaban levantando tamén, cando a presión é moita. Entón, bueno, haberá que buscar, nos entendemos que a única solución é precisamente intentar separar as pluviais das augas residuais para que non se produzca esta sobrecarga. Dito isto, este é un problema que, aínda que agora estamos a falar dunha cuestión concreta e que, polo tanto, se pide unha solución concreta e nos apoiamos, é un problema que se repite en outros puntos do Concello, un problema que, desgraciadamente, se repite en moitos puntos e que, ao final, eu creo que o que haberá que facer é unha diagnosis de todos aqueles puntos nos que a confluencia de augas residuais e pluviais provoca unha sobrecarga da rede para actuar e intentar resolver de xeito estructural un problema que neste caso, xa digo, estamos a falar nunha cuestión puntual. Nos, polo tanto, vamos a apoiar a moción e lanzamos, por así decirlo, a proposta ou que se vaya pensando na posibilidade de facer unha diagnosis de toda a situación do saneamento e sobre todo aqueles puntos nos que por coincidencia de saneamento e augas pluviais se producen sobrecargas na rede no Concello. Mais nada. Moi ben, gracias. Boas tardes a todos. Efectivamente, nos, como dixemos na comisión, vamos a votar a prol da moción. Entendemos que é un asunto interesante, ben é certo que estuvemos ali en situ mirando a problemática do que era ese incluso o día que estuvemos ali había vertido, efectivamente. Polo tanto, nos puxemos en comunicación con Aqualia, na cal nos manifestou unha serie de trámites durante un tempo e, que a Confederación, según nos dicía, non le autorizara a facer no seu momento a obra que eles creían que era necesaria para corrixir a problemática. Tamén escoitamos ali, que incluso, eu tamén o escoitei, o que pasa é que nunca lle puxera ubicación, que había un pozo cego, que realmente eso sí que era máis preocupante. Despois de falar coa Aqualia parece ser que non é así e que realmente ese pozo chega a depuradora. Ben é certo que polo transcurso que recorre a canalización que chega ali, que ven da parte alta, incluso que a que capta un hostal, que é un restaurante que é todos coñecido na parte máis alta de Ribadavia, incluso está noutro concello. E ese arrastre pasa por unha serie de camiños e tal que lle van metendo terra e durante estas chuvias que hubo, eles o que nos justificaron é que non poderon meter a máquina que realmente aspira a area, pero con eso parece ser que non se soluciona. O que se soluciona é levantando que é a canalización, incluso os pozos, para evitar que estean na parte máis fonda para evitar eso. Efectivamente,
que se confluyen as pluviais e as fecais, iso é un agravio ainda máis á problemática, e, bueno, pois, efectivamente, que a tendencia de todas as obras que nós, cando abrimos, intentamos facer, pois, é esa separativa, porque entendemos que é inversión de futuro. Nós recollemos o guante de facer ese informe, é dicir, se levan feito unhas actuacións bastante importantes, non só no casco histórico, a través dos diferentes gobernos, tamén de todas as actuacións que facemos, pero, como usted pode comprobar, pois o Concello non ten economía definida para poder afrontar a rúa. Non temos ningún problema en facer un plan de actuacións, pero tamén nos gustaría contar con outras administracións para sufragar esas problemáticas. Por sorte, cada vez van sendo menos, pero somos conscientes de que efectivamente siguen existindo. Por lo tanto, o noso apoio á moción, desde o grupo de goberno, pómonos a disposición para intentar resolver entre todos esa problemática que efectivamente é real, existe, está aí, e temos que, entre todos, traballar para corrixila como outros problemas. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Queredes un segundo turno? Moi ben, pois entendo que esta sí que queda aprobada por unanimidade. Por lo tanto, pasamos ao quinto punto da orde do día, que é a proposta do Grupo Municipal do PSOE para garantizar a prestación do servicio que leva realizando o registro da propiedade de Ribadavia. Seguiremos a mesma dinámica que levamos neste pleno e que levamos en todos os anteriores, e, por lo tanto, que se lea o acordos da moción, e despois, neste caso, lle daremos a palabra a Javier, que é o portavoz do Partido Socialista. A Comisión Informativa de Facenda, na súa sesión ordinaria, celebrada o día 23 de marzo de 2017, dictaminou a seguinte proposta. Proposta do Grupo Municipal do Partido Socialista para garantir a prestación do servizo que leva realizando o registro da propiedade de Ribadavia. Proposta de acordo. Este Concello mostra su rexeitamento máis absoluto a supresión e reorganización de dito servicio, o cal se leva prestando neste Concello de forma eficaz, reclamando en todo caso o mantenimento da oficina do registro da propiedade no Concello de Ribadavia, coa finalidade de que os cidadáns de Ribadavia e Comarca do Ribeiro poidan seguir realizando sus gestións e trámites como a de agora. Que se dé traslado do presente acordo ao señor Ministro de Justicia, instándole a que se dé marcha atrás nas súas pretensións de reorganizar o registro da propiedade e continúe sendo un servicio público e de calidad como hasta agora. Sometes a votación a proposta presentada por todos os resultados. Votos a favor, 3, Partido Socialista Obrero Español e Compromiso por Galicia, Consellos Transparentes, resérvanse para plenos membros do Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego e Agrupación de Electores de Ribeirão Quinto. Por conseguinte, por maioría, fica dictaminada favorablemente. Javier? Bien, nos facíamos eco desta modificación que a través do Real Decreto 195/17 do 3 de marzo, a través do Ministerio de Justicia, parece ser que quere facer unha reorganización do territorio con respecto a este servicio. A nós o que nos máis preocupa é que, parece ser que na comarca do Ribeiro van ter a sede e van depender directamente no Concello de Ribadavia. Nós non sabemos, parece ser que van ter ali a sede e van seguir prestando aquí o servicio en Ribadavia. Iso sería un mal menor. Nós o que nos tememos é que isto non vai máis alá. Entón, o que tendemos é paralizalo, como no seu día se paralizou o tema do xulgado, cando intentaban leválos para Ourense. Naquele momento estaba o señor Gallardón a frente do Ministerio e, a través de uns e de outros, ou incluso presión dentro do goberno, se conseguiu frenar esa iniciativa que ele, por parte do titular do Ministerio, tiña pensado levar a cabo. Entón, nós o que queremos é que os servicios sigan prestando aos nosos veciños, porque este registro non é só do Concello de Ribadavia, senón é de toda a comarca, a parte baixa do Ribeiro, e eu entendo que se debe seguir prestando aquí. Xa digo,
sería un mal menor que a base estuvera en Carballiño e que se seguira prestando o servicio. Eso tampouco nos preocuparía demasiado. O que nos preocupa é se realmente pretenden cerrar a oficina, que eso descoñecemos. Entón, por precaución, nos traemos aquí esta moción para darlle traslado ao Ministerio. Sabemos que somos unha gota do océano, pero polo menos que escoite a nosa inquietud. E por lo de pronto, nada máis. Moi ben, gracias. Manuel, compromiso por Galicia? Bueno, en principio, se se queda votar a favor, pareceme de justicia de que siga existindo o sistema da propiedade en Rivadavia. Pois, pouco máis hai que dicir. O sea, se traslado a moción que irá sobre si efecto. Moi gracias. Gracias, Manuel. Brais, Ribeiro en Común? Gracias. Ben, eu falaba agora con Xacobe que realmente está xunto a moción que presenta Ribeiro en Común, non? Comentaba o Xacobe que mesmo hasta se podrían agrupar porque están de alguma maneira íntimamente ligadas e forman parte da mesma estrategia, ao fin e ao cabo, de agrupar o que ven a ser servicios públicos, baleirar en cabeceiras de comarca e o que é máis perxudicial e o peor, que é, evidentemente, quitar servicios nunha vila e agrupalas en outra. O que neste caso é claramente perdedora Rivadavia. Sin embargo, tamén hai que dicir, e lendo a orde, o Real Decreto, que se publica no BOE, que está garantido o mantemento do registro da propiedade en Rivadavia. Isto tamén eu creo que é xusto dicilo. A cuestión é que das unha circunstancia que este Real Decreto non garante o seguinte, que na práctica acontece moito, que a cidadanía que vai ao registro de propiedade moitas veces, evidentemente, quere facer consulta coa registradora. Digo en feminino porque a de Rivadavia é unha muller. E nese sentido, bueno, era hasta recentemente. Ben, ao que vou. Neste sentido, ao querer fazer consultas, justamente isto é o que non garante. Na práctica, esta orde non garante que vai obligar, estando a titular en Carballiño, non garante que aos usuarios do registro da propiedade de Rivadavia lles atendan en Rivadavia, o que se chama a facer consultas. Nese sentido, se non garante isto, na práctica é como quitar para moitos das consultas e servicios o registro de propiedade de Rivadavia. Nese sentido, creo que habería que garantir e obrigar neste Real Decreto a que, a pesar das agrupacións que agruparan os registros, garantiran, cando menos, a visita a Rivadavia, cando menos unha vez a semana. Creo que actualmente está vindo ata en 2 ocasións. Digo está vindo porque a día de hoxe está vacante a praza de Rivadavia. Sí, está vacante. É a de Carballiño que non a ten. Pero está vacante. É dicir, o registro da propiedade de Rivadavia non ten titular. Están vacantes as dúas. Están vacantes as dúas, correcto. Pero agora mesmo, quen a atendía era de Carballiño. Ata recentemente. Nese sentido, bueno, a cuestión é que isto é o que eu creo que hai que garantir, que se lle atenda as consultas, se lle atendan a cidadanía en Rivadavia e non teñan que desplazarse a Carballiño. Ben, nese sentido, Ribeiro en Común está de acordo con esta moción e vai a apoiar porque cree que é xusta e sobre todo necesaria para Rivadavia. Cun pequeno matiz, creo que ainda que vaya en castellano esta moción, os topónimos non se cambian e aquí pon Carballiño e entendo que debería poñer Carballiño en algunhas, en outra pon Carballiño, pero en unha pon Carballiño. Entón, supoño que será un erro gráfico. O noso voto, se se cambia isto, evidentemente vai ser a favor. Si é un erro, cámbiase. Se se cambia de por sí, porque é un erro. Entendemos. Home, é un erro de 70 anos que nos impuseron ese nome, pero bueno. Non, digo que é un erro claro, ortográfico, está claro, se aparece noutro. Sí.
Era porque foi así. Se acaba de negar. Estaba ahora, iba a decir o erro é non usar a lingua vehicular deste pleno, deste país, non? Pero bueno, vamos a deixar ese tema aparte. Iso despois explico che. Sí, vale, sin problema. Pero bueno, aí podes traducir, por si acaso. Vamos ao tema. Digo, aínda que a día de hoxe, como ben explicaba anteriormente, estaría funcionando tal e como se plantexa no decreto, dado que non están cubertas as plazas con titular, a mí, máis que preocuparme en si o feito de que a oficina de Ribadavia se convirta nun mero caixón de correos onde se deixen os documentos para que se trasladen ao Carballiño. A máis diso, a mí o que me preocupa xa é a intencionalidade. Decía antes, como apuntaba Brais, que creo que se podían debatir as dúas mocións que se traen hoxe a pleno conxuntamente, porque creo que a intencionalidade é a mesma, non? Estamos... parece que lle quitan importancia aos concellos pequenos, ás comarcas deste país, que nos tivemos xa este debate tamén, que nos seguimos nucleando, creo que o Ribeiro sigue nucleando en base a Ribadavia. Eu creo que ten un simbolismo demasiado preocupante para o meu gusto. Creo que ao final non deixa de ser esa sensación que se retiran servizos da capitalidad comarcal para cederllos a vilas que teñen máis poboación, e eu creo que transmitir esa sensación non é bo, máis cando temos un problema de poboación. Eu creo que non é bo, e que o Concello debemos tomar cartas no asunto de decir que os nosos veciños teñen dereito aos mesmos servizos, nas mesmas calidades e nos mesmos días que o resto de concellos, aínda que teñamos menos poboación, e eu creo que nese sentido sí que debemos pôr o til sobre o i para manifestar eso. Por eso o voto vai ser favorable á moción. Moi ben, moitas gracias. Partido Popular. Sí, gracias. Vamos a ver, en primeiro lugar, sinalar que nos vamos a apoiar tamén a proposta. Vamos a apoiar a proposta por unha sencilla razón. Nos sempre defendimos, así o facemos cando se traen propostas desta índole a este pleno. Se falaba antes do tema relacionado coa demarcación e planta xudicial que xurdiron na legislatura pasada. Se fala de diferentes cuestións relativas ao mantemento de servizos públicos, e nos, dende logo, vamos a votar a favor, pero tamén decimos que, de algún xeito, no caso concreto desta moción, un voto, se me permite o calificativo, simbólico. É dicir, mencionaba antes Brais, que o propio decreto garantiza a permanencia das oficinas abertas. Vou aproveitar, porque eu creo que é bo cando se fai unha moción, unha proposta en referencia a unha norma, un decreto legislativo, pois acudir á fonte para ver o que dice na disposición adicional primeira deste Real Decreto 195/2017. Sinala textualmente: en las localidades, vou facer a traducción simultánea, en las localidades correspondentes á capitalidade de registros que, en virtude dos criterios segundo e terceiro do artigo segundo deste Real Decreto, queden agrupados con registros situados en diferente localidade, como é o caso de Ribadavia, manteránse abertas ao público as oficinas xa creadas, nas cuales, no seu caso, se seguirán desenrolando as funcións correspondentes á xestión da oficina liquidadora ou outras complementarias que tiveran atribuídas. É dicir, na propia disposición adicional primeira desta norma queda garantizada o mantemento ou a apertura destas oficinas en localidades como é o caso de Ribadavia. Por lo tanto, xa digo, nós, dende logo, defendemos a permanencia de servizos públicos en Ribadavia, cantos máis mellor, canto de mellor calidade mellor, e nós entendemos ademais que esta proposición de defensa de servizos públicos e de calidade de servizos públicos non se ten que limitar únicamente a servizos que dependen de outras administracións, sino que o mismo cero e a mesma calidade de prestación de servizos se lle ten que exixir tamén á entidade municipal, que ten unha influencia directa en outros moitos servicios que en moitas ocasións se plantean iniciativas para que melloren. En ese sentido, xa digo, nós estamos a favor da proposta, tal como está redactada, pero un xeito simbólico, porque partimos da premisa do que dice a propia disposición adicional primeira da norma, de que está garantizada a apertura ou mantemento aberto destas oficinas. Nada máis.
Moi ben, queredes un segundo turno? Si, eu unha apreciación, unha chega que me gustaría que fora extensiva por o goberno e por todos. Vou ler brevemente, o sea, a moción, o meu apoio está, tal isto é algo a maiores que fixen con un amigo xulisto meu para poder facer máis forza si cago, non? Entón, é un escrito firmado personalmente por quen queira, que podemos distribuir como noutras ocasións nos diversos ámbitos de actuación para facer máis forza si cago. Vou ler brevemente. Vai redactado en castelán, porque evidentemente para que teña o efecto no Ministerio. O Consejo de Ministros ha aprobado o Real Decreto 195/2017 el 3 de marzo, porque se modifica la demarcación de los regímenes estables. En este alcance se puede agrupar el registro de Real de Carballiño, que pasan a estar integrados en disciplinarios públicos registrados situados en la oficina de Carballiño, que tendrá consideración de oficina principal, según dispone la citada normativa aprobada por el Gobierno Central. La realidad con la que nos encontramos es que la plaza registradora de la propiedad de Rivadavia desaparece. Mantenemos inicialmente una oficina dependiente del registro de Carballiño, que es donde radicará la demarcación del registro y la sede de la demarcación del registro. Las medidas adoptadas con respecto al registro de Rivadavia suponen el recorte de un servicio privacidad que puede obligar a los vecinos de Rivadavia a tener que trasladarse para realizar trámites de especial trascendencia a la oficina de Carballiño, ya que todo hace presumir que estas medidas constituyen el primer paso para la supresión definitiva de este servicio en el terreno municipal de Rivadavia. Resulta indiscutible que una vía de la importancia de Rivadavia debe contar con servicios como el de registro vital desde el punto de vista administrativo y socioeconómico para este municipio y su área de influencia. Por todo ello, solicito que se revoque la medida adoptada con respecto al registro de la propiedad de Rivadavia del 3 de marzo, permitiendo la permanencia a todos los efectos administrativos de esta plaza el registro de la propiedad. Si me da el permiso, señor alcalde, voy a entregar al gobierno que despois que se fagan copias, que hai os do propio remiso, eu creo que é interesante porque canto máis forza se faga a parte da propia moción, pois todo será máis. Moitas gracias. Moi ben, gracias Manuel. Vamos a seguir un segundo turno e logo a opinión que teña cada grupo ao respecto, dende logo, que presentou o portavoz de Compromiso por Galicia, e nós tamén haremos a nosa. Brais? Gracias. Ben, ademais, o registro da propiedade, ademais de realizar e de aceptar o chamado todo o tráfico xurídico que puida haber co delito á propiedade inmobiliaria, tamén lle afecta ao que se chama as oficinas liquidadoras, que de alguna maneira, como acontece normalmente nas reformas e recortes que se exercen normalmente desde o Partido Popular, o que acontece que isto xa foi o ariete desta segunda ameaza que agora ven. Nese sentido, nós, ademais, entendemos que esta función liquidadora do registro da propiedade hai que blindala, hai que garantizala e protexela, porque tamén está entre dúbida, e o noso grupo quere propoñer unha emenda a esta moción que presenta o grupo socialista. De engádego sería, é dicir, sería complementaria cos dous puntos que aquí traslada, e que leería o seguinte: asegurar que a Consellería de Facenda manteña a función liquidadora de todas as oficinas registrais de atención ao usuario previstas no Real Decreto 1195/2017. Se máis votadas. Vale. Sacou e Benegar? Non me nada máis que aportar. Moi ben. César? Vamos a ver, simplemente eu, a verdade é que teño que reiterar a literalidade do propio decreto, é dicir, eu creo que non debemos perder a perspectiva. Aquí se está a falar prácticamente, ou se está a dar por suposto unha tentativa de peche que o propio decreto desminte. Entonces, en ese sentido, creo que debemos, en moitas ocasións está moi ben facer interpretacións ou facer un certo xogo de política ficción, pero a literalidade do decreto é a que é, e garantiza a propia literalidade a permanencia destas oficinas, no caso concreto de Rivadavia, a permanencia da oficina de Rivadavia, evidentemente, eso é certo tamén, que tamén o di a literalidade do propio decreto,
que sin unha praza, digamos, de rexistrador único en Ribadavia, sino que é unha praza compartida co Carballiño, ou adscrita ao Carballiño. Pero, ao final, o servizo público mídese pola prestación, é dicir, se os veciños de Ribadavia poden acudir a unha oficina como acuden hoxe en día a realizar os trámites que teñen que ver co rexistro da propiedade. E iso, xa digo, queda garantizado. Respecto da emenda que formulaba o Viveiro en Común, fálase tamén no propio decreto de que se teñen adscrita esa competencia de oficina liquidadora, siguen a mantendo. Por lo tanto, eu creo que en ese sentido existe claridade, xa digo, a propia literalidade do decreto, sin nada. Nós, independentemente de que votemos en contra, a verdade é que, xa que se vai abrindo o debate, pois, bueno, tamén estamos dispostos a entrar en debate. Nós non creemos que a política de xerar alarmas sexa unha política positiva. É dicir, nós podemos entender que cando existe sobre a mesa ou en tramitación un proxecto de lei que sinala directamente a eliminación dun servizo, pois se pode, evidentemente, formular unha queixa ou transmitirlle á sociedade que se está a tramitar un proxecto de lei que implica a eliminación dun servizo. Digo isto porque se falaba antes do tema de demarcación en planta. A demarcación en planta, cando foi na legislatura pasada a modificación de demarcación en planta judicial, o que se trouxe aos concellos e o que se debatiu nos concellos foi sobre un borrador de un anteproxecto. Era un documento que nin tan siquiera chegara a categoría de proxecto de lei, iniciar a súa tramitación en Cortes e se xenerou unha alarma, creo que sí é a palabra caída para definilo, unha alarma que ao final, pois evidentemente eu creo que ningún goberno, e ademais o goberno daquela tiña capacidade, porque tiña unha maioría absoluta para poder aprobalo, tiña capacidade para facelo, pero eu entendo que ningún goberno vai aprobar unha norma que entenda que lesiona os intereses ou os dereitos dos cidadáns. Nos partimos desa premisa e presupoñémoslle a todo goberno a actuación de boa fe en todo momento, ao goberno do Partido Popular e aos outros, porque é tamén unha tendencia reiterada nos outros grupos acusar ao Partido Popular de facer moitas cousas que despois, curiosamente, cando os outros grupos gobernan, pois a verdade se producen tamén situacións dignas de mención. Pero xa digo, nós, dende o Grupo Popular, presupoñémoslle a mesma boa fe a todos os grupos políticos que entran a dirigir calquera administración. Dito isto, reiterar, vamos a apoiar a proposta, pero queremos trasladar tamén a mensaxe, creo que é bo trasladar esa mensaxe á sociedade, de que a toda a veciñanza de Ribadavia, de que o propio decreto garantiza que permanecerá aberta a oficina do Rexistro de Propiedade de Ribadavia. Nada máis. Moi ben, moitas gracias a todos. Neste segundo turno vou intervir, porque evidentemente algo sí que tamén participei nesta cuestión. A min recoño algunhas cousas. Eu sí que teño que dicir unha cousa, que é a seguinte: todas as engádegas que se fagan, tanto as que presenta Viveiro en Común, a nós nos parecen ben como goberno, porque son reforzar, e tamén é verdade que tamén nos parece ben. Outra cousa é o mecanismo que busquemos, como que iramos articular entre os grupos para recoller firmas. Eu despois farei outro planteamento, porque despois hai outro debate, e, polo tanto, a mellor hai cousas que teremos que refundir, porque a verdade é que sistemático o ataque contra os servizos, como ben se decía, non? Pero non estou de acordo, aínda que si agradezco, dende logo, o voto do Partido Popular, pero non estou de acordo con análisis que se fai ao final. E basicamente por unha cuestión. Cando un real decreto se quita un sábado pola porta de atrás, cando xa habíamos tido este debate anteriormente, fai moito tempo, e se había avisado por parte dos propios, digamos, por parte dos propios profesionales, eu creo que é, cando menos, para ter inquietud, xa non digo outra cousa. Ademais, por unha cuestión, é verdade que garantiza eso, é verdade que garantiza o que vostede dice, pero hai unha cousa que hai que dicir tamén aos ciudadanos, e non se pode envolver en frases. Claro que hai boa fe por parte dos gobernos, eu tamén a presupoño, pero logo hai boas prácticas ou malas prácticas. E eu creo que aquí hai mala práctica. Por qué? Porque hai unha cuestión.
se fala de receptación de documentación. O sea, sempre se envolven estas palabras tan rechamantes, non? Pero era un pouco o que decía Xacobe, a receptación de documentación a podemos facer dentro do Concello, porque dentro de pouco será o que fagamos. Recibir eso é recibir outras cousas. Neste tema en concreto, sí que comparto o que dice Brais de que pode ser máis ou menos unha cuestión similar, pero no fondo tampouco é. Digo que dos registros civis, por unha cuestión. Este servicio é unha cousa moi curiosa, porque é un servicio público, porque digamos que se aproban as plazas por oposición, pero logo é unha empresa a uso. Claro, e ese é un problema aún moito máis diferenciador. Por qué? Porque se esas oficinas de recepción de documentación, evidentemente, ti se eres un empresario, e tens que ter aquí unha oficina aberta, pagar alquiler, pagar de traballadores, pagar a todo tipo de personal e demais, para que reciban a documentación, o empresario con toda a legitimidade do mundo, a súa intención vai a ser pechada, e que co tempo se vai para onde ten a oficina. Eso é así, aquí, en Madrid, en Barcelona, donde faga. E, polo tanto, eu creo que esa é unha cuestión que nos preocupa a todos. E tanto é que nos preocupa a todos, por eso non estou de acordo co Partido Popular no que decía ahora ao final, que fomos capaces de dar unha roda de prensa conxunta varios alcaldes de distintas forzas políticas diferentes. E máis, de todas as forzas políticas diferentes que hai nesta provincia, prácticamente, eu creo. Independientes, BNG, Partido Socialista e Partido Popular. Bueno, Compromiso por Galicia non está porque non recolle este problema. E a propia Diputación de Ourense era que tiña dúbidas deste Real Decreto, porque eu vivín ao propio vicepresidente da Diputación, porque estaba lá dicindo que era un tema preocupante para a provincia e que había que instar ao goberno a que revocara isto. Eso xa lle digo, non é unha cuestión miña, é unha cuestión do seu propio partido nesta provincia e do seu propio presidente provincial, que é o presidente da Diputación. Por lo tanto, xa lle digo, cando eles se preocupan é porque eu teño que estar máis preocupado como alcalde de Ribadavia, non? Entón, esa foi a intención dende un principio. Dende logo, a min non me gusta nada por donde van os tiros, e máis vale pecar a veces en exceso que en defecto, non? Eu creo que esa é a situación. Logo, seguramente, no outro debate, pois falaremos de outras cousas, e non creo que sexa alarmar por alarmar. Tamén podo dicir que se nos acusou, por exemplo, ao goberno, coño como a nivel de comentario, non? Do tema do psicólogo, ou perdón, do tema do psicólogo de orientación familiar, e xa está indo un día solo que é o martes, e aquí se dixo que o goberno alarmaba, e non sei que. Bueno, o goberno cando alarma é porque lle chegan cousas tamén, ao menos podemos equivocar, pero eu prefiero equivocarme por exceso, vou decir, e defendendo aos meus veciños, que por defecto. E digo isto como reflexión a todos os grupos, porque daquelas tamén tuvemos que aguantar algunhas este goberno. Por lo tanto, non só cando reclamamos os demais grupos temos máis legitimidade, os que están na oposición tamén, os que estamos no goberno temos tanto interés ou máis de que este povo se quede os servicios. Eu digo por aclarar, e supoño que o Partido Popular tamén, non o digo como crítica, ni moitísimo menos, porque entendo que antes estarán os seus veciños que o propio goberno do Estado. E por eso digo que a min, por exceso, non me parece mal que se produzcan as reivindicacións, veñan de onde veñan. Por lo tanto, entendo que a moción será aprobada por unanimidade, o que hai que votar, non sei se antes, secretario, a engádega de Ribeiro Común se vota antes da propia moción. Entendo que sí. Primeira moción, entendo que a moción queda aprobada por unanimidade, como decía. Ahora votamos a engádega de Ribeiro Común. Votos a prova. Votos en contra non existen, entón queda añadida esa engádega, e tamén insto no debate falar desto, ao mellor podemos añadir dúas cousas conxuntamente, porque eu entendo que é complementario o do registro civil con isto, aínda que
como dixen, son cousas diferentes, pero a filosofía é defender os servizos públicos, e se facemos varios escritos diferentes, pois ao mellor vamos a liar a xente. Eu creo que o mellor que podemos facer é redactar algo que despois os grupos tomemos acordo das dúas cuestións en concreto, e bueno, como se fixo cas firmas que temos aí, que temos centos de firmas, pois eu creo que nunca está de máis. Por lo tanto, pasamos ao seguinte punto de orden do día, que é o punto número 6, que é proposta do Grupo Municipal do Partido Popular de Ribadavia para promover un pacto pola conciliación e a corresponsabilidade no ámbito da vida laboral, familiar e persoal. Facemos a mesma cuestión que se fixo anteriormente, que o señor secretario lea os acordos, e despois neste caso le damos a voz ao portavoz do Partido Popular, que supoño que neste caso será o seu portavoz. A Comisión Informativa de Benestar Social, na súa sesión ordinaria celebrada o día 23 de marzo de 2017, dictaminou a seguinte proposta. Proposta do Grupo Municipal do Partido Popular da Ribadavia para promover un pacto pola conciliación e a corresponsabilidade no ámbito da vida laboral, familiar e persoal. Proposta de acordo. O Concello de Ribadavia insta a Xunta de Galicia, en coordinación e coa colaboración da Federación Galega de Municipios e Provincias, a promover un pacto pola conciliación e a corresponsabilidade no ámbito da vida laboral, familiar e personal dos concellos galegos. A proposta presentada obtén o seguinte: votos a PRER, APRON, 2, Partido Popular, resérvanse para PRER os nombres do Partido Socialista Obrero Español, Bloque Nacionalista Galego, Agrupación de Electores de Leiro en Común e Compromiso por Galicia, Concellos Transparentes. Por conseguinte, por maioría, fica dictaminada por la UNE. Moi ben, moitas gracias. Como ben dixen, entendo, César? Sí, sí. Gracias. Ben, en primeiro lugar, eu creo que gustaríame contextualizar a moción, porque a verdade é que non é presentada por casualidade, sino que precisamente, dado que estamos no mes de marzo, como todos sabemos, o 8 de marzo foi o día da muller traballadora, e, por lo tanto, digamos que de algún xeito esta moción pois ven a tomar a súa raíz, non precisamente nesta conmemoración. Queremos que eso quede claro. Nos entendemos que a falta de corresponsabilidade e as dificultades para conciliar a vida laboral e persoal contribúen de algún xeito a soster a discriminación, precisamente a discriminación salarial da muller e as principais barreiras para o seu desenvolvemento profesional. No caso da sociedade, ademais, eu creo que hai que engadir unha cuestión que supoñen tamén unha importante perda de talento que lastra a competitividade empresarial e dificulta o progreso económico. Nos entendemos que hai unha serie de estereotipos en función da posición ou do papel ou do rol que ten que xogar a muller na sociedade, que no momento no que nos atopamos no século XXI deben cair, derrubarse para camiñar cara a unha igualdade real e efectiva. En ese sentido entendemos que hai un concepto fundamental que é o concepto da corresponsabilidade. Evidentemente as mulleres en moitas ocasións estaselle facendo por estereotipo social, ademais de exixir no seu ámbito profesional ou de propoñerle no seu ámbito profesional o nivel de exixencia que corresponde ao posto que desempeñan, en moitas ocasións, como digo, por estereotipo, se lle exixe tamén asumir como propias ou como que lle corresponden por xénero unha serie de labores domésticas, unha serie de cuestións que, de algún xeito, o que provocan precisamente, como falaba antes, esa desigualdade social, ese non ter claro que o papel da muller é un papel exactamente igual ao do home na sociedade, no ámbito laboral, no ámbito familiar e no ámbito persoal. Existen moitas medidas, cada vez se van implementando máis, de mellora das condicións laborais da muller, de búsqueda da equidade de salarios ou búsqueda de outras medidas que permitan equilibrar ou dar unha igualdade real no ámbito laboral. Pero nos entendemos que hai unha cuestión fundamental tamén que hai que atacar, dende logo é complexo atacalo dende as administracións públicas, pero hai que traballar para conseguir o que tamén esa igualdade ou esa corresponsabilidade no ámbito familiar e no ámbito personal. Non podemos seguir en pleno século XXI
empregando estereotipos que impliquen que a muller está obrigada casi a facer determinadas labores que evidentemente pode facer calquer outro individuo e que de feito dentro do núcleo do ámbito familiar teñen que ser labores compartidas, dende a educación dos fillos, labores domésticas e todo tipo de labores que se leven a cabo dentro do seo da familia. Nos entendemos que é fundamental traballar para consolidar o concepto de corresponsabilidade, porque, xa digo, dende o noso punto de vista é fundamental que a muller e o home estén en pé de igualdade tanto no ámbito laboral como no ámbito persoal e no ámbito familiar. Dito isto, existen diferentes medidas que se teñen implementado dende a Secretaría Xeral de Igualdade en materia de conciliación. Non vou a relatar todas elas, está a liña Concilia, o programa EMEGA, unha liña tamén de mellora das condicións para os homes, neste caso destinadas aos homes, para que poidan compatibilizar o traballo ou a faceta laboral con responsabilidades domésticas, para afondar nese concepto de corresponsabilidade, de necesidade de colaboración e de traballo en pé de igual do home no ámbito doméstico. En este sentido, o que ven a solicitar a moción pois é que o Concello de Ribadavia inste a Xunta de Galicia en coordinación e colaboración coa FEGAM a promover un pacto pola conciliación e a corresponsabilidade no ámbito da vida laboral, familiar e persoal nos concellos galegos. Nos entendemos que todas as medidas que se leven a cabo a través de campañas informativas, a través de influencia ou accións no ámbito de educación, para, en definitiva, conseguir consolidar o concepto de corresponsabilidade e, a través deste concepto, conseguir unha igualdade real na sociedade entre homens e mulleres, entendemos que todo iso é positivo. E por eso sometemos a aprobación do Pleno este acordo, agardando ter a unanimidade de todos os grupos, porque entendemos que o problema da desigualdade é un problema real, un problema moi importante, un problema que debemos atacar, e nos creemos que partir da corresponsabilidade é un bo punto de partida para intentar atallar a desigualdade na que vive a muller no século XXI. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao turno ordinario, neste caso, Manuel, compromiso ordinario. Bueno, en principio o espírito da moción parece-nos bo. Vamos a votar a favor. Pero, bueno, como todo, sempre unha cousa predicar e outra dar trigo. Tamén é importante que se den as condicións para que se pode levar a cabo todo isto forma. Que é fundamental neste caso o traballo. Que ese traballo para os homens e para as mulleres no noso municipio en concreto. Traballos dignos. Pero, bueno, xa digo, en principio vamos a ver. Gracias. Gracias, Manuel. Brais. Sí, gracias. Ben, a nos esta moción na realidade parecenos un brinde ao sol. Teño que reconocer que está moi ben a exposición de motivos e ademais a suscribimos ao 100%, totalmente de acordo, pero entendemos que a conciliación é moito máis transversal que os simples conceptos que aquí se describen. En política e sobre todo na administración hai dúas maneiras de cambiar as cousas e de progresar. Unha é a través da legislación e outra é a través de a esa legislación aplicarlle recursos. Unha sin a outra son palabras baleiras e, polo tanto, non é tangible e, evidentemente, é o que eu me refería que son brindes ao sol e non van a transformar nada. A conciliación está baseada fundamentalmente en que aquí en Galicia a muller fai todo. Non só fai todo na casa, sino que ademais de cuidar aos fillos e as fillas, tamén agora cuida aos vellos e ás vellas. Co cal, para nós, esta moción podría valer sempre que se instara a Xunta a aumentar comedores escolares, aplicar a financiación destes comedores escolares para que máis xente pudera optar e foran subvencionados, mellorar a lei de dependencia e aplicarse moitos máis recursos,
acaba de sair unha sentencia ademais que condena, creo que onte, fixose co, eu vino hoxe na prensa, donde o Tribunal Superior de Justicia de Galicia condena a política social e a Xunta de Galicia por baixar o baremo dun afectado que ao final faleceu en 2015 antes de recoñecer esa prestación de dependencia. O mesmo pasa coas prazas de gardería, é dicir, Feijóo en 2009, ademais, pos buscador en Google e é moi fácil, decía Feijóo en 2009 que todos os nenos de 0 a 3 anos terán unha praza de gardería gratis. Isto é, ademais, é unha información do Parlamento de Galicia, non é ningún xornal. Bueno, non hai que ir moi longe para ver como funciona a conciliación e, evidentemente, non todo é culpa de Feijóo. Aquí xa, no pleno anterior, se tratou unha moción ao respecto sobre a situación da gardería do Ribadavia. E o que é para mí máis fundamental, a legislación laboral. É dicir, mentras se fomente... Perdón? De Feijóo. É competencia de Feijóo. Quen diga eso? O digo eu. Estou falando eu e o alcalde di que a gardería de Feijóo. Estaba dicindo. Hasta onde eu saiba, a infraestructura municipal, é igual, non era por debatir. E a ampliación desa infraestructura é do alcalde de competencia, o alcalde de Ribadavia. Continúa. Non, dixen a competencia do Sí, sin duda, xa o dixen de feito, non? En relación ao titular este de 2009. Pero para mí o máis grave, e isto xa non é unha brincadeira, é o da legislación laboral, donde se está fomentando, permitindo e alentando que moitos e moitas empresarias despidan a mulleres en idade de ter fillos polo simple feito de que lle vai a acarrear unha cuestión económica. Aquí, desde o meu punto de vista, é onde hai que máis hai que atacar. Porque está moi ben e hai que reconocer certas medidas de Feijóo respecto ao funcionariado público da Xunta de Galicia. Pero iso non arregla o país. Ou nos metemos a legislar e a apoiar medidas legislativas para a empresa privada, que é onde traballa a maioría de xente, ou senón, eu entendo que isto non. E unha cuestión a maiores. A moción, que volvo a decir, suscribo a súa exposición de motivos, se me gusta, fala moito de conceptos e de valores e de conceptos educativos. E estou de acordo. Se queremos superar esta cuestión, outros países empezaron nos anos 30, cando aquí, na época da República, se conseguiu por primeira vez que as mulleres puderan votar. Evidentemente sempre hubo este lado conservador que de alguna maneira imperou, por desgracia, no Estado español e consecuentemente en Galicia. Pero, desde o meu punto de vista, estes valores son importantes e justamente moitas veces o que fai o Partido Popular é coquetear con estes lobbies ultraconservadores, mesmo financiando en moitas cousas, en moitas ocasións, quero dicir, colexios ultras. Colexios onde, ademais, oxalá, e suscribo, volvo a decir, a exposición de motivos, ensinaran a metade só do que aquí figura nesta moción. Hai un modelo que é o sueco, en realidade chamase de modelos nórdicos. Eles evidentemente empezaron xa fai moitos anos, volvo a decir, pero é para mí unha cuestión básica. Xa non falemos de que dos 90 días que conta cada progenitor para baixas de paternidade e maternidade, sino que ademais hai 480 que son transferibles entre a parella. Ademais de outros permisos. Para mí a clave dos modelos nórdicos e do sueco en particular é que é o Estado e non as familias quen considera que é o responsable do cuidado dos nenos e das persoas dependentes, das persoas normalmente maiores, pero non só. É unha responsabilidade pública, e eu, desde o meu punto de vista, hasta que en Galicia non cheguemos a esta consideración, o resto creo que é poñer parches, mellorar e avanzar en pequenas cousas, pero o sustancial, ao final, non o abordaremos. Desde logo, volvendo ao motivo que nos ocupa, Rebelo Común vai a
vai a absterses a que, a pesar de coincidir con esta exposición de motivos, entende que esta moción é un brinde ao sol. Moi ben, moitas grazas. Se acaba de negar? Que me corrixa o portavoz do Partido Popular se me equivoco, pero creo que hoxe se ha anunciado en prensa o novo plan de igualdade da Xunta de Galicia. Eu, ainda que sei que a presentou fai xa tempo, case mes e medio, é interesante que coincidan no tempo tanto ao debate desta moción coa propia presentación do plan, non? Eu xa casi penso, se non soubera que a presentou antes, que ten pouca fe no funcionamento desa dotación orzamentaria que leva o plan de igualdade, porque senón non entendería que dende o Concello de Ribadavia se iste a Xunta a desenvolver esta actividade. Eu creo que o Estado español, entendendo o Estado español na súa estrutura faraónica, ten competencias en educación, ten as competencias en educación, entendendo desde a administración máis básica que o Concello a administración máis alta que pode ser desgraciadamente o Estado. Neste caso, eu creo que é un punto fundamental, e o que voto de menos desta moción tamén é instar ao propio Concello, non só a administración, ainda que aí se nomea a FEGAM, a realizar medidas nesta liña, porque eu sí que creo que un dos problemas fundamentais do que se ven analizando nesta moción e do que expón o voceiro do Partido Popular na argumentación é o mantemento dos roles da familia tradicional. Eu creo que aí está a fundamentación das problemáticas que xorden despois, porque a muller a que volta, a que sai do seu traballo para voltar a cuidar aos familiares a casa, porque a muller a que deixa o seu crecemento nas carreiras para voltar atrás. Creo que é un problema de mantemento de roles, un problema educativo que tamén se pode desenvolver a pequeno nivel como é o Concello e obviamente a nivel da Xunta. E iso sigo dicindo que me extraña, que parece que non confía nos propios plans nese sentido, porque a dotación orzamentaria creo que aumentou ainda encima con respecto á legislatura pasada. E en outro ámbito de cousas, é dicir, non sei, decía un dos grandes da teoría do debate teórico entre sistemas, que un dos grandes aforros dos servicios públicos dos estados é precisamente que a muller se ocupe dunha gran parte deses servizos. Eu creo que a día de hoxe, xa por un caso moi cercano, a Xunta, incluso o propio Concello, estáse aforrando unhas cantidades inxentes de pasta porque é a muller das distintas familias que se ocupa do cuidado directo das persoas dependentes, sen que eso supoña un incremento económico por parte dos estados. Eu creo que volvo a decir que é un problema educativo, que é un problema de seguir mantendo os roles de xénero nas familias, que é un problema de capacidade económica das propias familias a hora de enfrontar as distintas problemáticas que se dan nunha casa, e o problema, de novo, desa concepción de que o home é o garante da unidade familiar. Entón, eu creo que é moi ben, eu creo que está moi ben argumentada a moción, a intencionalidade boa. Eu voto de menos a apelación ao propio Concello, porque sí que eu creo que ten capacidade de intervir neste asunto, pero que non vexo que teña unha concreción práctica como para votala a favor, e non vexo que, non sei, non lle topo maior valor a intencionalidade de voto, e voume a abster nese sentido. Ben, pois nada, eu coincido plenamente coas intervencións, suscribo totalmente o que se acaba de decir aquí, efectivamente, que a exposición de motivos pois está ben fundamentada,
está ben argumentada. O que pasa que, bueno, pois aquí hai un tema fundamental. Podría dicir que ben vido o Partido Popular, porque cando a lei de Zapatero, pois non o sei, non me acordo, pero creo que a favor, cando menos, pois non votaron no Parlamento. E o mellor hoxe é a consecuencia de que hoxe haxa mulleres sentadas hoxe aquí neste plenario, non? Esa lei. E ao mellor non hubo intencionalidade, non hubo apoio para seguila a iniciativa privada para nos consellos de administracións das empresas, porque era a finalidade tamén de conquirir esa representación. Por lo tanto, en base á exposición de motivos, que nos parece moi positiva, o noso voto vai ser a abstención para, un pouco para apoiar os argumentos que aquí se poñen, pero tamén non somos o pilar fundamental para poñer en marcha esta iniciativa. Ben, é verdade que dentro das nosas posibilidades a nivel municipal nós sí que podemos facer incluso un tipo de cuestións, pero entendemos que quen ten que levar esa proyección son gobernos de máis altura, e aquí se argumentaron por parte do Ben Común unha serie de puntos que eu penso que son competencia de outra administración para dinamizar e potenciar a figura da muller nos diferentes ámbitos da administración e da sociedade. Moi ben, gracias, Javier. Entendo que hai un segundo turno. Obviamente. Sí, simplemente dicir que, bueno, por unha banda agradecemos que ninguén se opuxera á moción, e por outra banda lamentamos tamén que ninguén se unira a toma deste acordo. Hai unha serie de cuestións que nos, bueno, creo que o Compromiso por Galicia anunciou o voto a favor, me parece, non? Sí, disculpe. Agradezco a Compromiso por Galicia que sí se sumase a apoiar esta proposta, e hai unha serie de cuestións, sin entrar xa a polémica, eu non vou entrar a falar de leis, de gobernos. Evidentemente poden existir diferentes perspectivas a hora de elaboración dunha lei, se manifestan a través de voto nas Cortes Xerais, evidentemente, e despois tamén é responsabilidade dos gobernos, dos diferentes partidos, cando chegan ao goberno, pois decidir si derrogan leis, si manteñen leis, si as desenvolven, si as dotan orzamentariamente. É dicir, estes son cuestións que podíamos entrar a debatir, que podíamos entrar a falar, por exemplo, con temas como a dependencia, que se mencionou, de cales eran as dotacións orzamentales e todo demais, pero xa digo, non vou entrar en ese tipo de disquisicións e quenes desenrolaron esas leis despois e as foron dotando económicamente, pero bueno, son cuestións que escapan a este debate. Simplemente hai temas, eu creo que un tema que nos, en isto refírome ao que sinalaba Xacobe, nos non entendemos que a familia, que o concepto de familia tradicional, ou que a familia tal cual se ven, digamos, entendendo como tal ao longo dos séculos, foi xa un concepto fundamental do propio inicio do dereito, do propio inicio da política. Se nos vamos a ler Aristóteles, a política aristotélica fundamentábase inicialmente no concepto da familia, a partir da familia a convivencia na sociedade, a partir da sociedade o Estado, etc. É dicir, nos entendemos que é algo fundamental porque, ao final, a familia tamén é a reunión de individuos. Ahora, evidentemente, as realidades contextuais de cada momento son como son, e probablemente o concepto de familia si foi adquirindo ou foi modificándose, xa non é o concepto tradicional que existía naquelas primeiras concepcións da política clásica, pois o concepto de familia está modificado, e máis, esa modificación ten a súa correlación legislativa, porque están recollidas familias de diferente constitución ou de diferente conformación. Pero nós non entendemos que a familia en si mesmo sexa un problema, nin sexa como se escoita en moitas ocasións a moitos grupos ou entidades de activismo social decir que é a cuna do heteropatriarcado e que iso é a nai de todos os males. A verdade é que nós creemos, xa digo, somos unos firmes defensores da familia, a familia, pero entendida tamén na definición actual de familia, na definición ampla,
como eixo vertebrador da sociedade. Para nós é fundamental, así o entendemos e así o defendemos e o defenderemos sempre, porque ademais creemos que unha comunidade política ten que estar, debe estar, de feito así o está, sempre baseada na familia. Xa digo, no concepto de familia tal cual se entende hoxe en día, tal cual se foi entendendo en cada momento según correspondía. Dito isto, hai varias cuestións que foron surdindo tamén, temas de modelos nórdicos, temas de educación. Evidentemente que a educación para nós ocupa un papel fundamental dentro desto, e de feito se sinala na propia moción. E nos entendemos, eu creo que tamén o sinalaba antes, non sei se foi que se malinterpretou cando se decía que precisamente unha un dos fundamentos da corresponsabilidade ten que ser que eses roles que habitualmente se imputaban á muller sexan compartidos polo home. É dicir, iso é o que se plantea na moción. Por eso digo que non, porque, a ver, se falaba nos o que formulamos a través desta moción e precisamente se teñen tomado medidas en esa liña, en fomentar a participación do home na labor doméstica a través, en este caso, pois de permisos laborais para conciliación. Tamén o home, evidentemente, son os menos. Desgraciadamente é algo que hai que mellorar, por eso nos entendemos que é fundamental este pacto entre todas as forzas políticas e partindo desde os concellos como entidade básica, implicando a FEDAM e despois a propia Xunta para levar a cabo medidas que fomenten a corresponsabilidade. Ese é o espírito da moción, non pretendemos entrar en máis debate. Xa digo, poderíamos falar, non creo que sexa un momento, probablemente non é tampouco o lugar, porque a capacidade que ten esta administración, unha entidade local como concello, é a que é. En ese sentido, pois nos pedimos tomar un acordo consonte ás competencias que ten a entidade local. Pero, en outros ámbitos, sí que se poderían levar a cabo outros debates sobre dotacións orzamentarias e demais, que xa digo, probablemente, en moitos casos, nos botarían resultados sorprendentes se entramos a debullar os detalles e os datos de como se foron implantando as diferentes leis e como se foron desenrolando e como se foron dotando económicamente. Nada máis. Moitas gracias. Queredes un segundo turno? Eu non sei se malinterpretou, creo que a miña intención era argumentar no sentido de que coincidía coa argumentación que se expuña na moción, pero que creo que temos un papel fundamental como administración local na problemática que ten detrás deste, é dicir, no porqué deste asunto, que é a educación. Eu creo que aí sí que temos unha capacidade enorme para modificar conciencias, para modificar a mente da nosa microsociedade, que neste caso é a sociedade ribadaviense, para poder transformar a sociedade do país no seu conxunto. Un pouco a teoría do aleteo da bolboreta, non? Eu creo que se modificamos aquí seríamos capaces de pôr o noso grao de área para transformar o país. E en cuanto ao concepto de familia, eu facía referencia ao concepto de familia tradicional, non ao concepto de familia con ensía abstracto. E Aristóteles non é o mellor para mencionar, porque tiña a relación coas mulleres un pouco relativo, non? Digo, non nesa práctica, pero no concepto que el tiña de muller, non. Pensei que me ibas a mencionar a Engels, por eso che dices, claro. E nada máis. Moi ben, despois destas alusións a filósofos e demais moi importantes, eu creo que a filosofía está moi ben, pero a realidade é outra. Eu, o meu grupo opta por absterse, eu evidentemente, pois, como alcalde tamén así o vexo. Eu comparto ao 100% todas as intervencións que se fixeron dende esta bancada, pero dende logo hai cousas que cando menos a mí me deixan perplexo. Eu, dende logo, se non fose alcalde, actuara como portavoz, quizás, do goberno, estaría dicindo outras cousas, non? Eu, cando se fala das leis, claro, as leis sí que son, pero as leis hai que aprobarlas para que logo se desenrolen. Falamos das partidas orzamentarias, pero non habría desenrolo desas leis gracias ao Partido Popular, porque simplemente non as houberan aprobado. Entón, bueno, me fai moita gracia, non, escoitar cousas. E despois, eu creo que
como digo, está moi ben o que se di, cando ves autobuses financiados con fondos públicos, escoitas que lle deron moitísimo máis cartas desde que está o Partido Popular, pois a veces che chama a atención, ou cando ves como presidentes de alguna diputación fan o que fan, ou algún alcalde fai o que fai, pois, dende logo, esta moción a mí non me parece o máis aceitada desde o punto de vista de decirle aos demais grupos que non entramos a aprobar. Eu creo que o máximo que podemos facer é cando menos absternos por unha cuestión de que a filosofía da propia moción, como decía Jacob, é boa, porque senón, se fora pola intención que ten o Partido Popular neste ámbito moitas veces, pois non deixa de ser cando menos sorprendente. Ollo, non estou dicindo con isto que vostede non a tuvera. É máis, eu escoitando a vostede facía unha reflexión. É de verdad que non está na miña man, pero se estuviera na miña man, eu pediría que cambiaran o portavoz no Congreso, o señor Hernando que é un auténtico, bueno, non o vou calificar eu, pero, dende logo, escoitando a vostede, sería moitísimo mellor para o Partido Popular. Eso eu digo sinceramente. A vista do que se escoitou, non? Porque é así. Se comparte sinceramente esa visión, pois eu, dende logo, moitas cousas tamén lle dou a razón. E logo, si que hai unha cousa que dixo que é no que me iba a centrar, basicamente, nós non a aprobamos tamén, porque si entendemos que ten que vir a axudar ao Concello, pois as administracións máis grandes, para que nós intentemos poñer o que estaba dicindo Xacobio, que é poñer en valor moitas máis cousas. E eu para iso, o que si emplazo aos grupos é, si as forzas sindicais deste Concello, como están reclamando, e como nos tocaría empezar a facer, pois deberíamos empezar, falo do persoal laboral, evidentemente, deberíamos empezar a facer un novo convenio que rija e que, polo tanto, tamén teña moitas máis medidas que vayan encaminadas a este tema. En eso sí que eu comparto con Xacobio, porque neste Concello, non sei agora os datos a pés xuntidas, pero estou segurísimo que o 60% do persoal son mulleres e o 40% son homens, tranquilamente, por a capacidade que temos nos servicios sociales de ter moitísimas máis mulleres que seguro que moitas teñen que ter a capacidade de conciliar a vida familiar ca vida laboral. Dito isto, procedemos á votación porque, como dixemos antes, os votos van a ser os que son. Votos a prova da moción, 6. Votos en contra non existen e abstencións 6. Entón, a moción queda... Perdón, 7. A moción queda aprobada igualmente. Pasamos ao punto 7 do orde do día, que é proposta do Grupo Municipal do Partido Popular de Ribadavia para impulsar un acordo urxente entre os grupos parlamentarios no Congreso dos Deputados para a tramitación e aprobación dos orzamentos xerais do Estado de 2017. Neste caso, a mesma fórmula que lea o señor secretario os acordos, que son varios, e despois damos a palabra aos grupos, en este caso, entendo que o portavoz do Partido. A Comisión Informativa do Concello, na súa sesión ordinaria celebrada o día 23 de marzo de 2017, dictaminou a seguinte proposta do Grupo Municipal do Partido Popular de Ribadavia para impulsar un acordo urxente entre os grupos parlamentarios no Congreso dos Deputados para a tramitación e aprobación dos orzamentos xerais do Estado de 2017. Proposta de acordo instar aos grupos políticos con representación parlamentaria nas Cortes Xerais a sentar as bases e acadar os acordos necesarios que permitan chegar á aprobación definitiva da Lei de Orzamentos Xerais do Estado para 2017. Impulsar un amplo acordo para lograr a reforma do financiamento local que cumpra coas expectativas dos gobernos locais reclamadas durante o goberno. Dar traslado este acordo á Vicepresidencia do Goberno Nacional, ao Ministerio de Facenda e Función Pública, aos portavoces dos grupos parlamentarios do Congreso e do Senado e a Xunta do Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias. Sometí a votación a proposta, obtense o seguinte resultado: aprobou 2, Partido Popular, resérvanse para pleno os números do Partido Socialista Obrero Español, Bloque Nacionalista Galego, Agrupación de Electores do Reino en Común e Compromiso por Galicia con 6 transparentes. Por maioría fica dictaminada favorablemente. A
Moi ben, pois neste caso ten a voz o portavoz do Partido Popular, César. Gracias. Bueno, pues, como se acaba de sinalar aquí, o que pretendemos é adoptar un acordo para instar os grupos políticos con representación parlamentaria nas Cortes Xerais a sentar as bases e acabar os acordos que permitan chegar á aprobación definitiva dos orzamentos xerais do Estado do 2017. Hai unha cuestión que nos entendemos fundamental e que eu creo que é compartida por todos os grupos, independientemente da posición ideolóxica. O orzamento é a ferramenta fundamental para o desenvolvemento das políticas ao longo dun exercicio anual en calquera administración, xa sexa unha administración estatal, como unha administración autonómica, como unha administración local. O orzamento é sempre a ferramenta fundamental. Nese sentido, cando unha administración non ten un orzamento vixente, e a ver se me entende, evidentemente hai un orzamento vixente que é o orzamento anterior prorrogado, pero non ten un orzamento elaborado consonte a situación concreta e actual de cada ano, está perdendo a posibilidade de modificar cuestións que teñen evidentemente un reflexo práctico nas diferentes políticas que se aplican nas diferentes administracións públicas. Por exemplo, caso concreto do Concello de Ribadavia, por eso se trae esta moción a unha entidade local. Existe, como todos sabemos, unha parte importante de financiamento do Concello e de todas as entidades locais que depende de ingresos do Estado. Hai servizos tamén que están dotados económicamente a través de achegas do Estado, o mesmo existe na administración autonómica que ao mesmo tempo tamén ten servizos os cuales subvencionan os propios concellos pero que dependen de dotacións que proceden do Estado. En definitiva, se partimos da premisa de que o orzamento é a ferramenta fundamental para o desenvolvemento de políticas ao longo dun exercicio, evidentemente todos temos que chegar á conclusión de que é moi importante ter un orzamento aprobado para desenvolver estas políticas. Todos sabemos que a situación actual de composición do Congreso dos Diputados é a que é unha situación de composición sin maiorías e que de algún xeito permite na tramitación dunha lei de orzamentos a capacidade para que os diferentes grupos poidan chegar a acordos para a elaboración de un documento orzamentario que rixa a política ou que rixa a dotación económica das liñas políticas básicas do que será o ano 2017. Evidentemente estamos xa a piques de comenzar a abrir, xa chega en todo caso tarde a posibilidade de levar a cabo un orzamento. Evidentemente estamos a falar dun orzamento para un cumprimento de 6 meses, de 6-8 meses aproximadamente, 6 se temos presente que a tramitación suele ser por moi rápida que se faga de aproximadamente un mes, e polo tanto temos que ter presente que, xa digo, é fundamental unha ferramenta destas características para o desenvolvemento de políticas. Tendo presente, como dicía antes, composición do arco parlamentario, tendo presente necesidade de elaborar un orzamento, eu creo que hai que adquirir un compromiso de todas as forzas políticas para traballar a prol da aprobación dun orzamento. Ademais, a propia composición do arco parlamentario do Congreso dos Diputados posibilita que sexa un orzamento no que se van ver de algún xeito obrigados ou se deberían ver implicados a participar todas as forzas políticas e que, polo tanto, no caso de sair aprobado, teria que ser, dende logo, un consenso amplo de diferentes forzas, non co un orzamento, pois, digamos, únicamente apoiado por unha forza política. Nese sentido, hai cuestións importantes que as entidades locais están xogando neste debate. Unha das cuestións máis importantes, eu creo que se falou xa algunha vez delas neste pleno, que, por exemplo, a posibilidade que teñen os concellos para reinvertir o superávit, aqueles concellos que teñen unha economía desarrollada e que pola lei de racionalización e sustentabilidade das administracións públicas non teñen capacidade para reinvertir ese superávit e destinalo a desenvolvemento de diferentes políticas. Isto se pode modificar a través da Lei Xeral de Orzamentos do Estado, e como isto outras moitas cuestións, cuestións de emprego público e diferentes cuestións que afectan a todos os ámbitos da administración. Tendo isto presente, pois nada, o que sometemos ao acordo que agardamos teña o apoio do plenario foi o que acabamos de decir, e instar aos grupos políticos a traballar a prol dunha aprobación do Orzamento Xeral do Estado para 2017, impulsar un acordo, ademais, para lograr a reforma do financiamento local que cumpra coas expectativas dos gobernos locais reclamadas durante longo tempo. Estou a falar nomeadamente, en
entre outras cuestións, do tema da reinversión do superávit nas entidades locais, e dar traslado este acordo á Vicepresidencia do Goberno de España, Ministerio de Facenda e Función Pública e aos portavoces dos diferentes grupos parlamentarios do Congreso do Senado e a Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias. Nada máis. Moitas gracias. Manuel, compromiso por Galicia? Bueno, pois o noso grupo, aparte de que non ten representación no Estado, nas Cortes do Estado, vai optar por abstención. Verbo fácil, en definitiva. Eu o que vexo todos os días é que Cataluña compromete o presidente do goberno sin ter orzamento aprobado 4.200 millóns de euros, cando nós aquí estamos con un ave de terceira categoría que non sabemos cando se rematará. Están saindo moitas empresas da nosa comunidade por falta de algún tipo de apoio para que se queden, perdéndose a xeración de 160 millóns de euros ao ano, o que iso todo conleva. As medidas fiscales para os autónomos nos que é un incluxo non existen. De feito, están desaparecendo 16.600 autónomos en Galicia. En definitiva, creo que para que este apoio surxira efecto habría que patar as cuestións reales e as necesidades reales de Galicia e do noso concello. E como se dixe, vamos a optar por abstención. Gracias. Moitas gracias. Ribeiro, como vas? Sí, gracias. Ben, pois a diferencia da anterior moción do Partido Popular, temos que dicir que non suscribimos nin o primeiro parágrafo desta exposición de motivos. Decir e afirmar aquí que a Lei de Sustentabilidade, de Racionalización e Sustentabilidade da Administración Local é unha maravilla, e dicir que o conxunto das entidades está en superávit a inmensa maioría dos concellos de España cumprindo as súas obrigas de pago, semella que ou non vivimos no mesmo país ou desde logo temos unha óptica totalmente diferente, non? No terceiro parágrafo dicir ademais que as entidades locais son as administracións máis eficientes e máis eficaces na xestión pública. Tampouco concordo, só hai que ver o Concello de Ribadavia, entre outros, pero non concordo en absoluto. Ahora, a cuestión esencial desta moción, desde o noso punto de vista, xa se tratou en outubro de 2016, fai poucos meses. E foi, ademais, o grupo de alguma maneira que trasladou en Marea no Congreso, xunto con outros grupos, que entendían que o que había que facer era suprimir justamente esta lei que o Partido Popular agora di que é maravillosa. Nós, naquela decíamos que os efectos prácticos desta lei, iniciada, por certo, coa reforma da Constitución polo goberno de Zapatero no 2011, que foi, de alguma maneira, o que lle abriu a porta a estabilidade orzamentaria. Realmente foi un mandato da Troika á cabeza de Merkel, e isto foi o que veio despois. Isto é unha consecuencia inmediata, e os efectos prácticos todos sabemos cales son: merma importante nos servicios públicos, privatizacións constantes, enriquecemento social de moitas empresas, pero unha gran reducción da prestación de servicios públicos polos concellos, claro. Evidentemente, si se pagan facturas e si se hai unha estabilidade, iso é certo, os números absolutos sí que é certo. Pero só hai que ver o Concello de Ribadavia a que se destinan a maioría, a inmensa maioría en datos cuantitativos destes pagos. Evidentemente, as grandes compañías, normalmente, aquí en Ribadavia, fundamentalmente a empresa Unión Fenosa, anteriormente conocida como Unión Fenosa e popularmente conocida ainda como Unión Fenosa. Desde o noso punto de vista, semella que esta moción o que pretende é traer aquí entendo facilitar o traballo ou botar luz
sobre unha negociación que na realidade se vai a dar en outras esferas. E eu entendo que nas esferas que se vai a dar e nos partidos na práctica que vayan a apoiar isto. Deduzco, e non é ningún chascarrillo, que mesmo nas primarias do partido da oposición PSOE seguramente se dirima aí o apoio ou non a uns orzamentos do Estado. Neste concello creo que non. Desde o noso punto de vista, a negociación é imprescindible, eso está claro. Xa o decíamos na moción en 2016, en outubro, na que a primeira das resolucións daquela moción era instar ao Goberno Central e a todos os grupos parlamentarios das Cortes Xerais do Estado a que faciliten e apoien un proceso participativo de diálogo institucional no que estén representadas tamén as comunidades autónomas, as entidades locais, as asociacións de concellos, que en Galicia, por exemplo, a FEGAM, mesmo a sociedade civil, e donde se falaba en aquel entonces se elaboren as bases dunha nova estructura de réxime xurídico das administracións locais. Porque, entre outras cousas, o que veu a traer na práctica a Lei Montoro é a supresión, pola vía dos feitos, da autonomía local, que ademais está consagrada na Constitución española. Pero, bueno, en resumo, o noso grupo non pode votar a favor desta moción porque, entre outras cousas, entende que todo o que di aquí é mentira e, por lo tanto, non podemos apoiar. Sen máis, moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Eu teño que recoñecer que me fixome gracia cando lín o título da moción. Non, creo que vostedes están nos pedindo a nos que lle axudemos a resolver un tema que non son capaces de resolver no Parlamento do Estado. Creo que se traduce nesto. E iso que están casos de decir que o Partido Popular ganou as eleccións. Entón, se ganou as eleccións, que dificultade teñen para aprobar unhos orzamentos? É algo que a mí non me cadraba cando lía a propia moción. E, bueno, de todos os xeitos teñen ao seu fillo pequeno votando a favor, así que tampouco creo que teñan tanto problema en sacarlos adiante. O que si, eu gustaríame ver a militantes do Partido Popular de Galicia máis preocupados pola dotación orzamentaria que vai ir neses orzamentos para Galiza que de se aproban ou non, porque o Partido Popular do Estado está máis preocupado de ter contento ao veciño que se lle quere marchar da comunidade que en facer ben as cousas e cumprir as necesidades básicas que teñen os supostos veciños dese Estado. Eu creo que a falta de orzamentos para o territorio galego e a pasividade do seu cabeza neste país é máis chamante que a capacidade ou non que teña o señor Raxoi de levar adiante os presupostos do Estado. Creo que non lle... Eu, aparte, o meu grupo, por desgracia, non ten representación no Parlamento do Estado español e non podemos votar a favor desta moción porque, aparte, eu creo que teño que ser sincero, parece unha comedia. Aparte, está dicindo na argumentación da moción que a reducción do déficit foi unha panacea para as administracións locais e despois na argumentación que nos dá agora está dicindo que si votamos a favor a aprobación do orzamento permitiría modificar eso para que os concellos empecen a poder invertir ese remanente que teñen e que a día de hoxe por lei non son capaces de mobilizar porque non les deixa a lei que vostede di que é unha panacea. Entón a mí non me cadra, entón non podo votar a favor e o meu voto é en contra. Moi ben. Javier, PSOE. Ben, vamos a ver, desde que presentaron a moción ata o día de hoxe o goberno xa ten máis fácil porque hoxe mesmo manifestou Ciudadanos que iba a votar a prol dos orzamentos. Entón xa vai conseguindo votos para sacarlo adiante. Non obstante, ainda que realmente nos estuéramos de acordo con isto, pouco podíamos facer, pero ainda por máis inri,
dixo Brais, que onde se decidía, pois será nas asambleas dos grandes partidos, pois será onde se celebren as súas asambleas, as estrategias. Nós, ainda por máis inri, estamos en contra do que hoxe dirige o Partido Socialista en Madrid. Entón, o noso apoio tampouco sería o máis idóneo para que sacarnos adiante. Entón, a verdade é que nos aquí nos vemos nunha tesitura totalmente oposta pois a esta moción. O que está claro é que sí estaríamos dispostos pois a asumir pois ese compromiso se realmente, como aquí puxeron encima da mesa o grupo, se máis concretamente o BNG, se realmente eses orzamentos o viéramos plasmados en compromisos con o noso territorio. Co día de hoxe non os temos. Nos presupostos xerais do Estado se pode plasmar temas interesantes para este Concello, que dependen directamente dos ministerios e tan importantes que realmente cando estamos tocando nas portas non las cerran. E esa non é a actitude que realmente se está pedindo nesta moción. A actitude que realmente cando vamos tocar esas portas parece que teñen unha maioría absoluta abrañadora. Entón, ahora veñe pedindo ya apoio a un grupo importante como o Partido Socialista que pode declinar pois unha balanza hacia un lado ou hacia outro cando realmente, cando membros deses partidos van tocar as portas e non se nos escoita. Entón, non se pode estar como mazo dando e a de rogando. É dicir, hai que ter un pouco, como dicía Brais, pois o diálogo, o compromiso e tal. Por lo tanto, eu entendo que por os argumentos que aquí puxen, e sobre todo por o que fixen inicialmente, ainda que sería unha coña, pois é unha realidade, non? Que neste momento pois o Partido Socialista xa estuvo baixo o meu punto de vista pois tuvo un gran desgaste pois a nivel nacional, pois non só de militantes, senón tamén de simpatizantes e votantes, e penso que debía aprender pois desa moción, desa situación. Por lo tanto, o noso voto vai ser en contra pois desta moción, e bueno, se realmente viramos gesto cara a ciudadanía de Ribadavia que se viran plasmados neses orzamentos intereses generales deste Concello, pois lhe podo garantir que non tendríamos ningún compromiso ni ningún tipo de actitude en votar a favor desta moción. Por lo pronto, o noso voto vai ser en contra da moción que presenta o Partido Popular. Moi ben, moitas gracias. Un segundo turno. Ben, é curioso ver como unha proposta que pretende, entre outras cousas, resolver directamente cuestións que poden afectar tamén a institución municipal acaba derivando nunha discusión sobre a situación de partidos. É curioso porque neste caso o Partido Popular non ten que entrar nesas disquisicións porque ten unha realidade estable, entón non precisa perderse en leas de partido. Eso lle permite traer cuestións para dirimir que poden ser interesantes para o conxunto da ciudadanía. Outros teñen que dedicarse un pouquinho máis á labor de fontanería para acabar de coser todas esas tuberías e de darlle forma a todas estas cuestións. Pero, bueno, a situación actual é a que é. Entón, nese sentido, a verdade é que non deixa de resultar sorprendente. A ver, hai unha cuestión que eu ante todo quero deixar clara, porque ao final, en moitos dos grupos se falou de que isto era unha moción que escapaba ao ámbito de decisión do Concello, e digo, sí, evidentemente, os orzamentos xerais do Estado aprobarse nas Cortes Xerais, do mesmo xeito que as reformas legislativas que teñen que ver con registros da propiedade, con registros civis e con todas esas cuestións que traemos ao pleno para que adopte unha decisión ao pleno do Concello de Ribadavia. Eu respeto que na súa autonomía organizativa cada un dos grupos adopte unha postura, como non pode ir no xeito referente a cada unha das proposicións que se traen, pero desde logo dentro da nosa autonomía como grupo tamén estamos legitimados para traer unha proposta para instar aos grupos que teñen representación no Parlamento e no Congreso dos Diputados a adoptar unha decisión sobre a aprobación dos orzamentos xerais do Estado. Xa digo, unha cuestión que, como moitas outras que se debatiron e se van a debatir ao longo da tarde de hoxe, teñen que ver con aspectos que non se toman decisións neste plenario, decisións directas, pero que de algún xeito si teñen a súa influencia ou o seu reflexo dende outras administracións cara a Ribadavia. Mais, se sinalaba agora, se falaba de algún xeito por parte do Concello do PSOE que sin eses orzamentos houvese compromisos claros e firmes con Ribadavia que non terían problema en apoiar esta moción. Bueno, entonces,
para que eso se produzca, en primeiro lugar hai que entrar e abrir o debate orzamentario e traballar para aprobar un orzamento, ou mellor a través do Grupo Socialista. O que pasa é que se non están de acordo coa dirección actual de Madrid, non sei como lle van facer chegar esas achegas, pero ao mellor desde o Grupo Socialista o que podían facer era plantear achegas ou enmendas chegado o momento dos orzamentos para recoller cuestións que fosen útiles para Ribadavia e despois apoiar esos orzamentos se esas cuestións fosen recollidas. Teñen a capacidade, porque teñen un grupo con unha representación política importante, a menor da súa historia, pero importante, e, por tanto, eu creo que nese sentido, pois, oye, teñen que tamén empregar eses resortes para levar a cabo accións en outras administracións que poden ter o seu reflexo na realidade dos veciños de Ribadavia. Sin ánimo de entrar en polémicas, bueno, lamento que non se apoie a moción e que entendo que non vai a salir aprobada porque hai posicións contrarias, directamente contrarias, xa non para de abstención, sino de votos en contra. Lamentamos que esa sexa a posición porque entendemos, como decíamos ao principio, que o Orzamento Xeral do Estado é unha ferramenta fundamental para o desenrolo de todas as administracións e, por extensión, tamén para levar a cabo moitas políticas que teñen influencia no Concello de Ribadavia. Moi ben, moitas gracias. Hermana, un segundo turno? Non. Pois eu, por rematar cunha pequena cuestión que lle decía vostede ao noso portavoz, eu aseguro-lle unha cousa: nós anteponemos os intereses dos cidadáns de Ribadavia aos do partido. Si, como decía Javier, si nós neses orzamentos vostede é capaz de garantizar máis axudas para mí, máis axudas para ter o campo de fútbol por parte da Confederación Hidrográfica, que lle aseguro que están cos orzamentos e lle aseguro que lle trasladamos desde este Concello que así o recollera e non temos ainda a resposta, lle aseguro que lle tamén lle trasladamos máis orzamento para seguir cas melloras no Castelo, lle aseguro que tamén lle trasladamos peticións para o museo, por poñer exemplos das competencias que ten o Estado, como ben decía Javier, e aseguro que tamén, se 1% cultural para Santo Domingo é unha realidade para este Concello, o que vostede nos pide, digo neste plenario, que é que nos apoyemos esa moción, eu lle aseguro que se vostede o compromete, nos o apoyamos. Xa lle digo así de claro, seríamos quen de cambiar o voto. Por lo tanto, non é só unha cuestión partidista, outra cousa é que non estemos de acordo que a nosa dirección no camiño que levaba, porque evidentemente eso que lle estou dicindo non se reflexa. Apoyemos ou non apoyemos. E máis, voulle dicir outra cousa, e tampouco vou entrar en máis debates, pero é que resulta, como decían os compañeros, resulta curioso que vostedes traigan isto. Seguramente o que lle dicía antes, o que lles impón estas mocións que pode ser Hernando, porque mañá levamos non só ven aquí, mañá xa sei que destas, como se dice, cociñadas noutros sitios, porque mañá tamén vai a propia Diputación. Espero que o meu grupo tamén teña a mesma postura, porque eu dende logo vou ter a mesma, non? Pero a verdade é que hai unha cousa que é curiosa. Vostede falaba de as ferramentas, que é unha boa ferramenta os orzamentos. Pois eu lle emplazo unha cousa. Mire, cando un dice algo no que eu creo, e vostede tamén, pois ten que ser consecuente. Vostede é capaz de garantir para que esta ferramenta dun grupo que tamén está en minoría como este goberno no ano 18 salgan adiante os orzamentos? Porque vostede leva 2 anos votando en contra deses orzamentos e nin siquiera se pon a dialogar sobre eses orzamentos. Por lo tanto, se vostede é capaz de garantizar eso, nós lle aseguro que tamén, na medida das nosas posibilidades, que é se nos pide o voto, lle aseguro que tamén lle daríamos, non? Bueno, sabe vostede que nin está na súa man, nin está na nosa man unha cousa nin outra. Seguramente a segunda, a que lle estou propoñendo, está máis na súa man que a que vostede propón aquí, que non deixa de ser, pois é unha cuestión precocinada. Pero tamén lle digo outra cousa que vostede decía, e iso sí que o digo completamente en serio. Vostede falaba de que para iniciar o debate orzamentario, os grupos, neste caso, tamén teñen que facer achegas para que ese orzamento se vese complementado, se vese incrementado para cada concello. E eu seguro que os diputados, polo menos do Partido Socialista e de outros grupos que hai aquí no Parlamento onde vostede está, fixeron achegas para este concello. Falta a primeira, non sei se os demais grupos, falta a primeira que o Partido Popular aprobara
nos orzamentos da Xunta na Xunta deste ano para o Concello de Ribadavia. Falta o primeiro. E lle digo, vostede e outro deputado desta comarca son deputados do Partido Popular, pero ante todo son veciños deste Concello. E, polo tanto, cando se levan cuestións dese tipo, pois esperamos o seu apoio, como vostede nos está dicindo a nós. E lle digo máis, se non nos pode facer, porque son de outros grupos que lle fixemos chegar, instolle a que os faga vostede, que os incorpore ao orzamento da Xunta, como estaba dicindo, e así eu lle aseguro que lle darei os parabéns e lle agradecerei que esas cousas sean boas para todos os do Ribeiro. Esperemos que se empece a notar que hai dous parlamentarios do Ribeiro nese Parlamento, que ao final é moito máis efectivo de cara aos ciudadanos neste Concello que pode ser o Parlamento Estatal. Por tanto, e digo con todos os respetos, deixémonos de ocurrencias que venen a este pleno, porque a verdade é que non teñen moito sentido. Eu digo non porque as teña vostede, que quede claro, o digo porque hai os do seu grupo, pois creo que non teñen sentido que traigamos. Simplemente, se me permite, unha aclaración, porque foi unha alusión directa que quero desmentir, e ademais está o Concelleiro de Facenda para desmentilo, porque se dixo que non aprobamos os orzamentos en 2 anos seguidos, é certo, pero que nin tan siquiera nos puxemos a dialogar para a aprobación deses orzamentos. E iso é radicalmente falso. E pode decir o propio Concelleiro de Facenda, e máis, no último orzamento, no último exercicio, presentamos un documento, unha serie de achegas para que fosen incluídas nel. Por lo tanto, é absolutamente falsa esa afirmación. Bueno, eu non lle vou respostar ao carácter das reunións que teñen por respecto á privacidade delas, e por lo tanto non vou a decir o que ali se falou, porque non merece. Vamos a votar a moción, creo que é o que corresponde. Votos a prol desta moción, votos en contra, abstencións, pois entón non me queda recitar, e pasamos a número 8, que é moción do Grupo Municipal do Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia manteña o registro civil e se insta a Xunta e o Estado para que no proxecto de lei de reforma se manteña o registro civil. Facemos a mesma fórmula que ata o momento, se vos parece ben, e o señor secretario que se os acordos, e pasamos ao debate. Da mesma. A Comisión Informativa de Facenda, na súa sesión ordinaria celebrada o día 23 de marzo de 2017, dictaminou a seguinte moción. Moción para que o Concello de Ribadavia manteña o registro civil e se inste a Xunta e ao Estado para que no proxecto de lei de reforma se manteña o registro civil. Proposta de acordo. O Concello de Ribadavia insta a Xunta de Galicia a que se dirisa ao Goberno do Estado coa finalidade de que no proxecto de lei de reforma do registro civil derrogue as leis 20 de 2011 e 15 de 2015 nos apartados relativos á perda de competencia do registro civil como de Ribadavia en favor do corpo de registrados da propiedade notarial. Reitere ao sistema público a tramitación do expediente de nacionalidade e de matrimonio mediante a parte do registro civil. Asegura o mantemento das funcións do registro civil de todos os xulgados situados en cabeceiras de comarca o medio de Ribadavia, así como tamén dos xulgados de paz con un servicio público de proximidade da ciudadanía en todos os demais concellos en xulgado de primeira instancia. Trasladar este acordo aos demais concellos da comarca do Ribeiro con xulgado de paz e registro civil. Trasladar este acordo á Xunta de Galicia e ao Parlamento Galego, así como a subdelegación do Goberno do Estado, ao estar recollido que lle corresponderá ao Ministerio de Justicia das Comunidades Autónomas con competencias transferidas en materia de administración de justiza, o diseño, creación e organización dos oficinas xerais do registro civil. Sometida a votación a moción presentada, temos o seguinte resultado: votos a favor 4, agrupación de electores do Ribeiro en Común, Partido Socialista Obrero Español e Compromiso por Galicia, que son concellos transparentes, resérvase para o pleno os membros do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. Por maioría absoluta fica determinada favorable. Moi ben, moitas gracias. Empeza o debate desta moción. Ten a palabra o portavoz de Ribeiro. Sí, moi ben, moitas gracias. Ben, dicíamos antes que esta moción estaba íntimamente ligada á anterior, non? A do registro da propiedade.
E basicamente o decíamos porque para nós isto é un novo perigo, un novo recorte nun servicio público, nunha cabeceira de comarca e moito máis alá, non? Incluso nos chamados xulgados de paz, é dicir, en cada concello desta comarca, non só no de primeira instancia de Ribadavia. Ben, o registro civil é un servicio público, eu creo que eso non o pon ninguén en dúbida. Entre outras cousas, sábese que fai expedientes de obtención de nacionalidade para a celebración de matrimonios, mesmo en todas as competencias de xulgados de paz. No seu día está sendo sustituído certas funcións como era mesmo a das partidas de nacemento, que agora as está elevando ou se están inscribindo nos hospitais. Por exemplo, no de Ourense, segundo din as propias traballadores e traballadoras, están a falar de que está xa colapsado e que está suscitando bastantes incomodos mesmo a cidadanía. Ben, desde o noso punto de vista, o registro civil é unha cuestión que está ameazada o de Ribadavia, entre outras cousas porque hai unha lei que empeza de novo con Zapatero e que agora parece que o goberno do Partido Popular está retomando. Falase incluso de que esta reforma entrará en vigor o 30 de xuño de 2017 e aquí hai unha cuestión desde o noso punto de ver que esta lei non garante que exista, e cando digo non garante é que non obriga, e para nós, decíamoslo antes, ou as leis obrigan ou polo tanto hai un vacío legal que non se sabe o que pasará. O que se trata é, en alusión ás palabras do portavoz do Partido Popular, non é crear un clima de alarma, nin ser catastrofista, ni moito menos. Trátase que se a lei non obriga, é a base, e esta é a experiencia vital de todos os cidadáns deste país, a base para que se recorten dereitos, a base para que se recorten servicios públicos, etc. Isto non inventa Reunión Común. Isto é a realidade plausible da experiencia de moita cidadanía. Entón, desde o noso punto de vista, ou ben se incluen certas obrigas, porque, entre outras, só obriga e deixa aberto a que haxa un único registro civil en Galicia, dedúcese que os gobernos, como ben dixo antes o portavoz do Partido Popular, non actúan contra a cidadanía, o que en outras palabras eu digo o que ten cu ten medo, evidentemente, porque desde o noso punto de vista e está anunciado que o ministro vai a recuar tamén nesta reforma, na aplicación, evidentemente, pero recúa por qué? Evidentemente porque hai movilización en primeira instancia xa dos traballadores dos xulgados e do registro civil, en segunda instancia dos sindicatos. Pediría que cando estou expoñendo non fora constante, non dera escoitar demasiadas interrupcións, por favor, pediría. Pero non é por nada en concreto. É que temos un problema co alumnado, por eso estamos tamén. Non me refiero a cuestións técnicas do móvil. Non, pero estamos falando por eso. Digo, porque hai moito ruxe e me desconcentro, por eso digo. Está trociño sin luz. Non, pero non o digo polo concejal de servicios que fai ben o seu traballo, senón o digo por outras conversas ao oído anteriores e agora, non? Pero igual, non quero entrar nesta cuestión e xa, sin demorarme máis tempo. Estaba dicindo que non obriga esta reforma a un registro civil en cada comarca, nin tan siquiera en cada provincia. Estaba dicindo tamén que é evidente que calquer goberno non vai a ser tan pouco hábil para, de alguna maneira, só establecer un registro civil. Evidentemente, dedúcese que, cando menos, nas 7 cidades se porá. E tamén estaba dicindo que está anunciado que o ministro vai recuar na aplicación desta norma. Pero non aplica porque sí, aplica, evidentemente, porque houve unha movilización. E desde o minuto 1, os propios traballadores do registro civil, os propios traballadores afiliados e organizados en sindicatos e tamén da cidadanía, evidentemente. E
Isto, desde sempre, por lo menos desde Carlos Marx, se chama dialéctica. Dialéctica, sí, dialéctica. Entón, evidentemente, todo influe, e a batalla hai que dala. E os gobernos, si saben e si non teñen oposición a determinadas medidas, evidentemente, eso valirá máis. Si teñen resposta da ciudadanía, ou, neste caso, dos traballadores, incluso do registro civil, evidentemente, van a frear. E isto é o que está pasando co registro civil. A pesar disto que acabo de dicir, de que o ministro anuncia que recúa, nos entendemos que isto é unha victoria da ciudadanía, é unha victoria dos traballadores, é unha victoria dos grupos políticos que desde o minuto 1 apoiaron isto e defenderon isto, pero, a pesar de todo, entendemos que isto hai que mantelo e aprobarlo. Hai unha emenda do Grupo Popular que a min podería suscribir e de feito me gusta, porque quizáis máis ampla a súa adscripción, pero digamos, é de sustitución e anula determinados puntos que eu non podo suprimir. Entre outras cousas que isto ainda sendo o Concello de Ribadavia e tendo un xulgado de primeira instancia e tendo, por así decirlo, un registro civil de primeira orde ou de primeira liña, tamén fala esta moción de Ribeiro en Común tamén nos xulgados do Paz e tamén fala, por lo tanto, dos concellos de arredores de Ribadavia, porque para Ribeiro en Común, Ribadavia, de alguna maneira, ademais de ser cabecera de comarca, tamén ten que colaborar e cooperar e, se fai falta mesmo, axudar aos concellos vecinos da comarca do Ribeiro. Desde o noso punto de vista, hai unha cuestión, ademais, que para non se filtrar, que os concellos tamén teñen que poñerse non só del lado da ciudadanía, sino tamén exercer presión e trasladarlle ao Estado e tamén a Xunta de Galicia as necesidades e a reivindicación dos e das ribadavienses de que en Ribadavia se manteña e se blinde o registro civil. Por lo tanto, Ribeiro en Común pido apoio para esta moción. Moi ben. Manuel, concluíste ben? Bueno, ben, como xa dixemos nas comisións informativas, pois o noso grupo vai a votar a favor. Creo que neste caso as posicións que fixo o portavoz de Ribeiro en Común moi debidamente explicitada e explicada. Un pouco máis podríamos engadir. O sea que votamos a favor. Gracias, Manuel. Xacobo Venera. Bueno, falábase no anterior debate que aquel debate e este podían ter cuestións en común, porque ao final estamos falando do mesmo, dunha capada de servizos, e apuntábase, creo que desde o señor alcalde, que había diferencias. Claro que hai unha diferencia moi concreta. Aquel xa está privatizado e isto é unha intención clara de privatizarlo, porque se está pasando as competencias ao corpo de notarios que son entidades privadas e non unha entidade pública como está facendo agora o registro civil. Creo que é o punto fundamental, que é unha estrategia que o Partido Popular ten moi estudiada, a tendencia a privatizar os servizos públicos, é algo que coñecemos, fundamentalmente os que pasamos pola universidade nos últimos 10 anos, coñecemos este tipo de estrategias porque é a intención que teñen, privatizar o ensino, privatizar a sanidade, teñen moi estudiada e saben aplicar moi ben o ferro. E falaba o portavoz do Partido Popular de que a priori os gobernos legislan para ben, para a sociedade, o que pasa que eu non concordo co que se ten dito aquí. Eu creo que hai gobernos que tentan legislar para o conxunto da sociedade e hai gobernos que de boa fe, porque están convencidos no que fan, non legislan para o conxunto, sino que para unha parte desa sociedade, ainda que se faga, eso sí, de boa fe, porque na intencionalidade dese goberno nese momento é isa e pensan que é o mellor, eu creo que non nos beneficia o conxunto da poboación. E sen máis o noso voto vai ser favorable a Moi ben, moitas gracias. César, Partido Popular, non ten. Sí, gracias. Bueno, en primeiro lugar, é
simplemente por explicarlo, quería presentar unha emenda de sustitución, como ben sinalaba Brais, na que se sustituíse a parte resolutiva que propón Ribeiro Común polo seguinte parágrafo. A parte resolutiva evidentemente ten diferentes puntos que falan dende a derrogación do marco normativo actual ata asegurar o mantemento de funcións de registro civil, trasladar acordos aos demais concellos e máis. Nós o que facemos é propoñer que se sustitúan eses 5 puntos polo seguinte parágrafo, que sería: instar ao Goberno Central a que as reformas legais que se adopten garantan un registro civil eficaz e próximo aos cidadáns, ao aproveitamento das vantaxes das novas tecnoloxías e a que as xestións do registro civil sigan tendo un carácter gratuito e poidanse seguir levando a cabo no municipio de Ribadavia. Esa é a emenda que nos propoñemos. Evidentemente, focalizamos no sentido de que se manteña o registro civil en Ribadavia. Eu creo que é perfectamente claro do texto desta emenda que se desprende o feito de que apostamos por un registro civil en Ribadavia que siga prestando o seu servicio con carácter gratuito. En ese sentido, creo que estamos todos de acordo. Dito isto, hai unha serie de cuestións e de precisións, evidentemente, por eso facemos a emenda, porque hai temas que non estamos de acordo. Fundamentalmente, xa para empezar, non estamos de acordo en absoluto co primeiro punto. Nos non vemos como necesidade a derrogación do marco normativo existente. Hai diferentes argumentos, pero eu creo que no marco normativo existente, estamos a falar, por exemplo, da Lei 20-2011, é unha lei, como ben se dixo, aprobada no goberno de Zapatero, era ministro de Xustiza Francisco Camaño, galego, e daquela esa lei, por eso que isto tamén é unha cuestión que me fai gracia a veces cando se fala e se intenta focalizar todo no Partido Popular, pero non, hai cuestións que eu creo que é positivo para todos que se adoptan por consensos amplos. Este é un exemplo. Esta lei 20-2011 foi aprobada por unanimidade nas cámaras, no Congreso dos Deputados, se mal non recordo. Entón, eu creo que é un marco legislativo de amplo consenso, por lo tanto, nós non abogamos pola súa derrogación, sino que, todo o contrario, entendemos que un marco legislativo de consenso debe ser desenrolado e debe ser posto en práctica. Ademais, estamos a falar de unha realidade, é unha lei aprobada no ano 2011, pero que contemplaba un período de vacatio legis ata o 30 de xuño de 2017. Por lo tanto, que aínda nin tan siquiera chegou a entrar en vigor. Pero, bueno, unha lei con amplo consenso, como dicía antes, e para nós eso é unha das razóns polas cuales en democracia, independientemente de que se diga que os mellores partidos non gobernan ou non pretenden gobernar para todos, ou non fan política para todos, si dende logo falamos dun marco legislativo de consenso amplo de todas as forzas políticas coa variedade de forzas políticas que había no arco parlamentario do ano 2011, pois evidentemente poderíamos interpretar, facendo un xogo casi de sofista ou un xogo retórico, interpretar que quen pretende derrogar agora a lei non está gobernando para a maioría, nin está pensando en facer política para a xente, cando temos un marco legislativo de consenso amplo. Digo isto porque, bueno, son cuestións que son cuestións que habría que poñer en riba da mesa, non? Pero xa digo, sin ánimo de entrar a polemizar, eu creo que hai unha cuestión que todos temos clara, que se recolle nesta emenda, que é o mantemento do servizo en Ribadavia. Nese sentido, nos, si se opta por aceptar a emenda e modificar o texto resolutivo, pois evidentemente estaremos de acordo coa proposta, pero si se opta por o mantemento do texto na súa literalidade coa solicitude de derrogación das leis, nos votaremos en contra. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Bueno, claro. Si queres dese orden é indiferente. Si queres falar ti primeiro, Javier. No, vamos a ver, eu a miña intervención é curta, que prácticamente estou de acordo co exposto aquí cos grupos Ribeiro Común e Negar, o literato vale prácticamente para a argumentación da moción de antes que puxo aquí o Partido Socialista, por lo tanto, o noso voto vai ser a prol da moción e agora saber se queréis incorporar como autor da moción a proposta do Partido Popular. Expliquei antes e o volvo a decir un pouco máis detallado, non?
están ben as emendas que poida facer o Grupo Popular. O que pasa co Partido Popular, o que aquí pretende é unha emenda á totalidade, que é rachar e reventar a proposta que aquí trae Reunión Común. Si esta emenda é de engádego ou é de sustitución mesmo do punto 1, bueno, eu podería transaccionala. Que era a relación. Agora, si é borrar 5 puntos a cambio de 1, desde logo eu volvo a decir que Reunión Común non acepta a emenda que propón o Partido Popular, entre outras cousas, porque creo que toca temas sustanciais tamén para o Rexistro Civil. E non só para o Rexistro Civil, sino para a cidadanía, volvo a decir, de Ribadavia, pero tamén da comarca do Ribeiro, que para min, a pesar desto ser unha institución local, tamén é fundamental que exerzan e teñan este servicio o máis cerca posible e é nos xulgados de paz. Entón, eu fago esta contraoferta por definirla de alguna maneira e se o Partido Popular esta emenda a transforma en unha lei de sustitución do punto 1, Reunión Común lle valería, e se non, manteríase a original de Reunión Común. Esta é a proposta nosa. Ben, perfecto, non, nada, a ver, eu creo que fun claro na exposición. Nos, evidentemente, cando presentamos unha emenda de sustitución é porque hai puntos cos que non estamos de acordo, por lo tanto, pois, bueno, se non se acepta non hai ningún problema, nos anunciamos se nos acepta votaremos en contra. Aceptase como emenda o punto 1. Sí, claro, no, pero que nos o que queremos é sustituir o acordo por o que propoñemos, que é instar o mantemento, bueno, repito, instar o Goberno Central, en definitiva, ao mantemento do Rexistro Civil con carácter gratuito no municipio de Ribadavia. Esa é a nosa emenda. E despois, eu entendo, polo tanto, que o PSOE vai votar a favor da derogación da Lei 20/2011, non? Foi o que entendí. Nós vamos a votar a favor da moción que trae aquí a este pleno, compromiso, primeiro compromiso. Claro, incluindo a derogación da Lei 20/2011 aprobada por Francisco Carballo. O PSOE de Ribadavia vota en contra do... Está ben. Está en contra de todo, vale. Pois nada máis. Unha cuestión, entón, se non acepta o grupo que propuso a moción, non hai que votar. Só pela proposta del simplemente inicial, que digo seguro. Ben, ya seguro unha cousa, eso xa se debativo, e vostede sabe ben aquí, e nós xa votamos en contra deso. E se o fixo un ministro socialista e o fixo mal, pois mal está, tamén yo digo, a nós non nos vai encontrar neso. E, polo tanto, xa o dixemos daquela, xa volvemos a dicir agora. É así de sinxelo, que o debate tampouco iba por aí, e creo que aquel debate que fora longo e extenso é bastante bo, recordo, non era así a cuestión. Porque parece que queda así, pero bueno, en todo caso, se algo se fai mal, hai que recoñecerlo. Entón, vamos a votar o acordo da moción, os acordos da moción, neste caso da Reunión Común. Votos a prol da moción, votos en contra, abstencións non hai. Entón queda aprobada a moción. Bueno, pasamos ao noveno punto do orden do día, que é mocións, rogos e preguntas que se formulen regulamentariamente. Entendo que hai algunha moción que se presentou, polo tanto, hai que adoptar, entendo que non hai ninguna outra máis, a non ser que alguén a presente, e polo tanto votaremos a ausencia da moción que presenta neste caso Ribeiro en Común. Eu entendo que a moción, a ausencia queda totalmente justificada. Moi ben. Nós, como grupo de goberno tamén, porque outras veces se nos recrimina a nós outras cousas, nós entendíamos que esta moción podía haber vido sin ser por urxencia, aínda así, como temos por norma sempre, pois vamos a votar
igualmente, sempre foi así, e vamos a seguir respetando, independientemente de que entendemos que se podía haber feito nas comisións. Non pasa nada, porque, como teño dito outras veces, isto se pode debatir perfectamente, non hai ningún problema. Por lo tanto, lemos os acordos e se les parece ben, como anteriormente, co mesmo formato, e despois pasamos a debatir. Proposta de acordo que o Concello de Ribadavia aplique a normativa existente e inicie un procedimento de adjudicación aberto ao público, é dicir, pola adjudicación por libre concurrencia para todos os postos libres da Praza de Abastos Municipal de Ribadavia, co fin de darlle a oportunidade e condiciones de igualdade de libre concurrencia a todas as persoas, veciñas ou non, sempre que se beneficien os que desesen instalarse no mercado municipal, que o procedimento aberto se inicie o antes posible co fin de evitar máis persuizos á cidadanía interesada na ocupación e uso deste espazo municipal. Que dito procedimento sea levado a cabo para todos os postos que se soliciten desde ano 2017 en diante, sen carácter retroactivo dos postos non solicitados con anterioridade a 1 de xaneiro de 2017 para non crear inseguridade jurídica. Que se faga promoción de maneira aberta e pública da oferta de postos no mercado municipal. Que se cree un registro público de demandantes, que se convoque e reformule a chamada mesa de comercio con funcións de coordinación e organización no propio local municipal, que se incorpore un representante de todos os grupos municipais que se convoque trimestralmente, que esta mesa do comercio teña funcións de coordinación e organización do propio mercado e que supervise e controle o seu funcionamento, autorización da normativa do mercado de abastos, a realidade vigente, funcionamento aceitado no seu interior, limpieza dos espacios comuns ao cuarto do Concello e vigilancia do mercado, publicidade e difusión dos seus comercios. Moi ben, empezamos co debate de moción, neste caso, o tocador de Ribeiro Común. Sí, moitas gracias. Antes de nada, e en alusión ao que comentou inicialmente o señor alcalde, evidentemente este grupo quere explicar a presentación por vía de urxencia desta moción e ten que ver moito coa cronoloxía e os acontecementos dos feitos que na medida saben relata esta moción, non? Bueno, por así decirlo, esta cuestión iníciase o Día de Reis, curiosamente, o día 5 de xaneiro, no que este grupo mete por primeira vez un escrito no que pide que se convoque unha comisión de comercio local da Praza de Abastos, literalmente, de elaborar e aprobar por consenso a normativa que regula a adjudicación basada na transparencia de todos estes espazos municipais, os postos libres da Praza de Abastos e o Café Bar Alameda. Este escrito justifícase cando surde a cuestión do Café Bar Alameda. A raíz deste escrito, ou non, pero uns días despois, o día 9 de xaneiro, ten lugar unha xunta de portavoces municipais no cal aos diferentes portavoces se nos presenta as bases da adjudicación por libre concorrencia da cafetería da Alameda. Cando menos o noso grupo ali xa marca a súa posición en relación co escrito presentado días antes e que eu reitero. Entre eles, evidentemente, fago valoración sobre as bases que ali se nos presentan sobre a cafetería da Alameda e a continuación tamén reivindico que, por así decirlo, si se fai un proceso de apertura pública para a cuestión da Alameda, que é un espacio municipal, ao fin e ao cabo, Ribeiro Común di que se faga, pide que se faga algo análogo aos libres que hai na Praza de Abastos. Ali mesmo debátese que, evidentemente, había unha práctica de que a adjudicación ou a concesión destes postos era en base a unha necesidade que había de encher a Praza de Abastos porque entendíase, e desde logo nos suscribimos, era unha realidade que en anos pasados, afortunadamente pasados, a realidade da Praza de Abastos era cando menos mellorable. A realidade en xaneiro de 2017, así o expresamos nós, Ribeiro Común,
é que, evidentemente, hai unha mellora e aumenta a demanda. E como aumenta a demanda, e evidentemente tamén é xusto recoñecer que esta mellora non só se debe débese a que hai unha mellora da infraestructura, da Praza de Abastos, hai unha mellora porque tamén hai unha reivindicación constante, é certo, de praceiros e das asociacións de comerciantes e dos propios comerciantes, e hai unha mellora e nós creemos que é xusto recoñecer porque os gobernos pasados, a través de liñas de axuda da Xunta de Galicia, gobernos locais, quería dicir, de Ribadavia, investiron nesta infraestructura e, evidentemente, supuso unha mellora. Como consecuencia disto, aumentou a demanda. Ben, nós isto anunciámoslo o 5 de xaneiro e o 9 de xaneiro. Pero que o día seguinte, o 10 de xaneiro, a vez, dúas por escrito, Ribeiro Común avisa e pide e demanda e solicita de que da mesma maneira que se exerce unhas bases e un proceso aberto na cafetería da Alameda, se exerza o mesmo no futuro, e isto é importante recalcarlo, no futuro para os postos que se xan pedidos do 1 de xaneiro en diante. É dicir, Ribeiro Común advirte que nunca se pode ser retroactivo pola seguinte cuestión de non perxudicar a ninguén xa establecido nesta Plaza de Abastos, sino que no futuro. Isto pedimos por terceira vez o 10 de xaneiro. A nosa sorpresa mayúscula é cando, repasando actas da Xunta de Goberno, o 20 de febreiro, estamos a falar de case mes e medio despois da nosa inicial solicitude, decídese resolver directamente, sin libre concorrencia ni publicidade, 6 postos na Praza de Abastos, a pesar, evidentemente, desta solicitude deste grupo municipal. Hai que decir que estas solicitudes foron, de alguna maneira, a través de vía administrativa, é dicir, con toda lealdade cara ao goberno, con toda práctica constructiva cara ao goberno. Pero o goberno non quixo nin coller o consenso, nin coller a comunicación con este grupo que solicitaba isto, e unilateralmente decide obviar, facer caso omiso a esta solicitude de Ribeiro Común, que ademais está avalada na normativa municipal, e o anterior chamado consenso desapareció. Si hai un grupo municipal que advirte e pide ata 3 veces que a concesión debe exercerse a través da norma existente, onde está o consenso dos grupos municipais? Pregúntome e pregúntase Ribeiro Común. Evidentemente, desaparece. E isto, desde o meu punto de vista e desde o noso punto de vista, é o que só se pode adxetivar como temerario, como irresponsable por parte do órgano e da persoa que decide, a pesar de que hai un grupo que o demanda, facer caso omiso, saltarse a norma, saltarse a petición deste grupo e decide unilateralmente dar 6 postos sin publicidade nin concorrencia, tal e como marca a norma. Dúas normas. A maiores hai que mencionar tamén que adxúntase un informe do secretario municipal, de Secretaría Municipal, mellor dito, no que, evidentemente, aválase e confírmase a solicitude, os parámetros que demanda, de solicitude que demanda o Ribeiro Común. A pesar de todo isto, de 3 solicitudes dun grupo municipal, de 2 normativas e do informe de Secretaría Municipal, o Goberno decide a adxudicación directa sin publicidade destes postos na Praza de Abastos. Para nós esta é unha situación de prevaricación, donde, sabendo que hai unha situación que é injusta, se executa de igual maneira. E nesta situación de incumprimento da normativa, das reiteradas propostas, insisto, de maneira moi leal coa institución, o Ribeiro Común decide, evidentemente, presentar un recurso administrativo.
7 días despois, Ribeiro en Común presenta un novo escrito, o 20 de marzo, no que dice e traslada ao goberno municipal e ao alcalde en persoa que de convocarse e de facer execución da principal demanda de Ribeiro en Común, que era a convocatoria pública deste proceso, evidentemente Ribeiro en Común, ao desaparecer o obxecto do recurso, retiraría o recurso. É dicir, o obxecto do recurso, porque é un recurso administrativo contra o órgano que dicta unha resolución. Non é un recurso como se está intentando vender, que é un recurso contra un emprendedor ou contra un veciño ou contra un solicitante, que desde o noso punto de vista non foi ben informado porque tiña a principal responsabilidade nesta labor, que é o señor alcalde. E en vez de informarlo, de que hai un grupo, sí, un grupo, que o día 5, o día 9 e o día 10 traslada a demanda e a solicitude e a petición de que se faga un procedimento de outra maneira, el fai caso omiso de eso, non informa ao demandante, ao solicitante destes postos, oculta esta información e dille, dille que non vai haber ningún problema, que isto sempre se vai facer como se fixo sempre, que dar directamente estes postos. Para nós, a realidade, e este é o obxecto da nosa petición da 5 de xaneiro, a realidade na Praza de Abastos mellorou, no sentido de que hai maior ocupación e, polo tanto, ao haber máis demanda, deberíase empezar a cumprir a norma. E non se fixo. Decíamos que o día 20 presentamos este escrito no que Ribeiro en Común afirmaba que de quitarse de maneira aberta e pública as ofertas dos postos na Praza de Abastos, evidentemente Ribeiro en Común desaparecería e eliminaría este recurso administrativo contra o órgano que executou a resolución, que é o alcalde e a Xunta do Goberno. Ata o día que presentamos esta moción, Ribeiro en Común non tuvo notificación nunca deste goberno, nin deste concello. Ribeiro en Común agarda hasta a Xunta de Goberno do día 27 de marzo, as comisións que foron o xoves anterior, o 27 foi luz, as comisións foron o 20 algo de 22, 20 algo de marzo, xoves. Polo tanto, nos agardamos a última esperanza de que esa Xunta de Goberno do día 27 de marzo presentara e quitara a concurso públicamente estes postos libres na Praza de Abastos, e non aconteceu. Por conseguinte, este grupo decide, o día seguinte, 28 de marzo, presentar esta moción e traer algo que non queríamos, porque puderamos ter feito xa o día 5 de xaneiro, pero insenuamente, hai que decirlo, insenuamente Ribeiro en Común intentou facer vía escrito e registrando escritos, ata en 2 ocasións en escrito e mesmo nunha xunta de portavoces, e volvo a decir insenuamente, agardando que a Xunta de Goberno e sobre todo o señor alcalde fixera caso a nosa xusta demanda. Mas non foi así. Non foi así e, polo tanto, ten que chegar o 28 de marzo e, o que é pior, causarlle un dano a un solicitante que, evidentemente, visto o lío político, por definirlo de alguma maneira, renuncia por vontade propia á resolución, co cal é evidente que o obxecto do recurso desaparece. Ben, esta moción, ademais de aclarar isto, porque ademais hai que decir, eu quero decir, en medios públicos, o señor alcalde saiu dicindo que al menos un relato sesgado, un relato que oculta todo isto que eu acabo agora de clarificar. E, polo tanto, entendo que, se se di públicamente, había que traerlo a este pleno, que foi o que fixo, ao fin do cabo, Ribeiro en Común. E, ademais de aclarar isto, esta moción trae máis cousas a colación, non? E xa hai unha solicitude bella, ademais de mellorar o control e a supervisión na Praza de Abastos, ademais, evidente, de quitar un procedimento da adxudicación aberto e público a estes postos, ademais, tamén
quere facer mención a que se convoque unha mesa de comercio con funcións de coordinación, de organización, de supervisión do funcionamento diario do mercado municipal, que a realidade é que para nós está deixado de man do Concello, e nesa mesa de comercio se inclúan, por suposto, a persoas ou a un representante de cada grupo municipal. Nos entendemos que, ademais da actual composición da mesa de comercio, a oposición, xa que a pluralidade deste pleno manifesta, debe tamén estar nesta mesa de comercio. E, sin máis por agora, vou a pedir a todos e a todas as concelleiras o apoio a esta, para nós, xusta moción. Moitas gracias. Moi ben. Manuel? Moi ben, bueno, pois, en primeiro lugar, destacar que o noso grupo vai asistir a esta moción por varios motivos. O primeiro é que nunha reunión de portavoces, estábamos todos os portavoces, o alcalde nos comentou que había unha persoa interesada en solicitar os postos no mercado de abastos, e bueno, creo que se acordou ali entre todos, porque a última vez que se fixeron a convocatoria sobre a ordenanza pública pois quedou deserta, e parece ser que, bueno, entonces tomamos a decisión de ir otorgando os postos en función da necesidade. Creo que ese foi o acordo que hubo entre todos, se non me falla a memoria, e dixemos, por suxerencia do portavoz do Goberno Común, que había que, bueno, tratar de sacaros como exixe a normativa, reiterando o que acabo de decir, de que a raíz da primeira vez que sacou que quedaron todos libres, pois, bueno, se foron otorgando así. Entón, quedouse, se mal non recordo, todos os portavoces en que ahora este era o compromiso de boa fe, sobre todo de boa fe, nunca se fala aquí de prevaricar, o alcalde, que é unha persona que xa ostenta aquí un negocio de hostelería que incide na economía do pueblo, porque ten moitos traballadores, e a maiores, pois, con esas instalacións que iba a ocupar no mercado de abastos, pois, si nos pedir un pouco máis. En definitiva, o acordo foi que, según se lle fixo a outros ocupantes recientemente no mercado de abastos, que este señor se lle cedían os postos e que a partir de aí os que quedasen que os sacaríamos a concurso sen ordenanza. Iso é, se eu non mal recordo, o acordo que tivemos todos os portavoces deste concello. Despois, sobre os demais argumentos, como xa digo que me vou a abster, as competencias dos mercados de abastos son sempre do non pode interferir na mesa de comercios, nin no seu funcionamento, nin na súa actualización do mercado, etc. É unha actividade que depende exclusivamente do Concello. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, gracias, Manuel. Todo de negar? Pero eu non estou de acordo coa intervención do portavoz de Compromiso por Galicia. Eu creo que, desgraciadamente, as xuntas de portavoz non teñen actas, con lo cual tampouco podemos asegurar o que debatimos e podo desmentir o que dixen e quedar tranquilo porque non hai forma de garantilo. Pero estou convencido que o único que se fixo, ou cando menos o que eu recordo, e de momento de memoria vou ben, trasladouse unha problemática que existía naquele momento porque había unha demanda de X postos de traballo e había unha problemática coa propia ordenanza que especificaba que non se podían dedicar máis de 3 postos, creo que era, ahora non estou 100%, a mesma actividade, e isto é o que se traslada. E claro, despois podemos ser flexibles con ordenanzas ou non, ou podemos estar de acordo ou manifestar concordancias en algún momento determinadas características
casuísticas do que estemos debatendo. Eu creo que non é o mismo otorgar 6 postos directamente a unha solicitude que interpretar de forma laxa a ordenanza en momentos nos que a Praza de Abasto é inexistente. Eu creo que son cuestións distintas, porque hai unha problemática que hai necesidade de resolver. A día de hoxe eu creo que hai moita máis demanda de estar na Praza de Abasto da que había na altura na que se podía apelar en determinados medios de comunicación ao consenso existente naquela altura. E é de todos os xeitos, visto do que vale o consenso neste concello que se modifica a posteriori en virtudes de outras cousas, tampouco me vale como argumentación. Entón, vayamos a... Hai unha necesidade de modificar a ordenanza do mercado? Pois, sentémonos, modifiquémola, debatemos en que puntos debatamos, en que puntos é necesario modificala e chegamos a ese consenso. O que non é normal é actuar de forma, digamos, paralegal, porque non sei se é legal ou non, quero dicir, é algo que descoñezo, por iso digo, digamos, en paralela á legalidade, e otorgar directamente, ou pretender otorgar directamente estes postos na praza, sin ter como referencia a ordenanza. Eu creo que si é necesario, que pode ser, e podemos estar de acordo con que é necesario modificar a ordenanza, tamén hai que analizar que determinadas actividades se podan dar vida ou non á praza e se son necesarios e interesantes para o desenvolvemento desa praza. Creo que hai moitas máis cousas que analizar que das que a priori se plantexan nesta problemática ou casuística concreta. Entón, tamén é certo que o propio Ribeiro en Común ten manifestado noutros momentos a necesidade de convocar a mesa de comercio, teno demandado neste pleno en outras ocasións, e aínda que a competencia da Praza de Abasto sexa do Concello, creo que este Concello está dotado de estructuras consultivas en moitos eidos, e este é unha cuestión interesante porque a estes que estamos sentados aquí permítenos estar en contacto coas persoas que van a sufrir o problema, cousa que me parece interesante porque moitas veces non chegamos a ter esa capacidade e poder discernir unha decisión en función dos afectados. E perdoa que argumente por riba da moción que presentas, pero creo que era necesario puntualizar en determinadas cuestións. Ahora tamén eu quero escoitar por parte do Concello a argumentación que ten para ter decidido facer isto antes de decantar o meu voto. Entón, vou deixar aquí e posteriormente continuarei argumentando nese sentido, en función ao que escoito, claro. César. Gracias. Bueno, vamos a ver, eu creo que temas de contextualización, de cronoloxía, de feitos e demais son cuestións nas que non imos entrar porque non é o que se vai aprobar, o que nos vamos a aprobar, o que se vai votar son os puntos de acordo que se formulan nesta moción. Evidentemente, nos puntos que se formula la moción nos estamos plenamente de acordo e, polo tanto, vamos a votar a favor da moción. Nos estamos de acordo en que se aplica a normativa existente, que haxe un procedimento aberto o antes posible, que se leva a cabo para todos os postos que soliciten, que se faga promoción de maneira aberta e pública, que se convoque, reformule. Eso, eu quero facer especial fincapé neste último punto, é un pouco a colación do que decía Xacobe. O tema da mesa do comercio, e que me parece moi ben traído o feito de que haya representación de todos os grupos nesta mesa, porque entendemos que é unha forma de probablemente evitar os moitos malentendidos e moitas cuestións que ao final provocan situacións indesexadas para todos. En ese sentido, agardamos que se aprobe esta iniciativa para, entre outras cousas, constituir esta nova mesa de comercio con representación de todos os grupos municipais. Pero isto é un tema que non quedaría aquí, sino que estaríamos a falar tamén, se ten pedido en diversas ocasións. Eu creo que é unha cuestión que hai que abordar con valentía en todos os ámbitos. A reformulación de ordenanzas. Hai moitas ordenanzas que están obsoletas. Estamos a falar dunha ordenanza do ano 93. Entonces, hai moitas ordenanzas que están obsoletas e que precisan unha reformulación.
E esta é a ordenanza de tráfico que temos pedido ata a saciedade que se reúna unha comisión de tráfico. Entón, nese sentido, nos creemos que hai que afrontar eses retos con valentía, poñerse a traballar para a reformulación e adaptación á actualidade de todas estas ordenanzas. Pero volvendo a moción concreta que estamos a debatir, nos estamos de acordo cos acordos que se proponen, por lo tanto, imos a votar a favor. Pois vou intervir eu por respecto a Xacove, ainda que eso é... Eu non vou entrar a debates que non corresponden. Estou completamente de acordo co que decía o portavoz do Partido Popular. Claro que esos puntos os suscribimos todos. Claro que sí. Porque eu tamén recordo, como se dixo, e aquí habrá quen diga que non, que a partir de que estes postos que se habían pedido no 16, non no 16, home, me vas decir que a min cando se pediu, hai incluso recortes de prensa. Entón, claro, o único error que tuvo a mellor esa persona é non haberlo feito por escrito, porque se entende que cando hai un acordo de todos os grupos e o había. E agora vou explicar por que o había, porque se non había para este, non había no 16, ni no 15, porque se algo se fixo mal antes. Claro, porque aquí está moi ben falar a posteriori, pero por que os do 17 e non os do 16? Pregunto, non digo, porque se o alcalde fixo algo tan malo, ou os alcaldes, porque non só fun eu, tamén o fixeron no 15 e no 16. Quero dicir con isto, porque por responder xo que ti dices, o motivo é moi sincero. Isto se empeza a fraguar, como todo, dende fai moito tempo, porque levar a xente ali, porque eu podo resumir tamén como se estaron outros negocios que se puxeron ali. Pois tan como que se iban poñer fora, e o mellor de casualidade entrar aquí e ofertarlle ese espacio. Porque moitas veces o que hai que facer é de comerciales. E non estou de acordo, evidentemente non é a cousa que se está a decir, é que é descoñecemento, César, do que estamos falando. Sí, digo xora por qué. A ordenanza se modificou. E o gran éxito desa, non solamente o que dice Brais, do tema da plaza, non solamente foi o tema de poñela en valor, reparala, repoñela e todo o demais, sino cambiar a ordenanza. Porque a ordenanza, eu sei que vendo que falo, porque fixo este concelleiro que fala, non permitía, e o Celso sabe que está aí, porque tamén o falamos, e se aprobou por unanimidade, quero recordar, era que non se permitía poñer máis que pescado, carne, floristería, e non recordo que outra actividade. E o acordo que se fixo entre os tres era o mesmo que se fixo con estes actuales que quixemos dar agora. A min, que nadie me veña dicindo nin prevaricacións, nin cousas por estilo, porque o acordo era dos teus grupos. Ora, se queremos facer outra cousa, é disto. Porque eu digo, repito, as miñas únicas declaraciones públicas foron decir o mesmo que estou dicindo ahora. Non entendo, eu sigo sin entender cal era a motivación. Se a motivación era decir que era, desde o punto de vista administrativo, unha cuestión errónea como estábamos facendo, eu xa digo que sí. Claro, é que se é esa motivación, pois a mí me vale. Por eso, o goberno non lle contestou, porque o que iba a facer é admitir o seu recurso. Porque, como dice vostede, os acordos se poden rachar por ambas partes, ou por vostedes ou por nós. E, polo tanto, nós tiñamos un compromiso con dúas solicitudes, non unha, dúas, Xacobo, dúas solicitudes de 3 e 3, como se fixo outras veces, e ademais con unha particularidade, que hai que dicilo todo. Quedan postos valeiros. E eu, que algunha hora vai desmentir, dixen unha cousa tamén, que se iba a facer eso, pero se quitarían a concurso, sobre todo os dous de arriba, porque tamén o saben os comerciantes, que o poden decir, que eso se fixo así, e se dixo que como aí podía haber discrepancias, porque entre comillas podían ser máis apetecibles, e se falou outras veces, pois o mellor se faría a partir de que entrara o 17 e a partir do que expuxo Ribeiro en Común. E eso tamén se falou, así que ninguén negue que se falou eso, porque eso é verdade. E eu o falei, e eu tamén, Xacobe, teño memoria.
Tamén, nas xuntas de portavoces, tamén é xusto dicilo, e vostede o sabe, tamén estou esperando que se conteste para unha xunta de portavoces para cando nos vamos reunir a proposta súa da data e a proposta que o único que contestou foi o señor de Compromiso por Galicia. Isto fai máis de 15 días. E o que contesta. Me parece un pouco chamativo. Xa que falamos de consensos, e vostede foi o que me fixo a min chegar a eso, e vostede sabe que puxemos eso como condición, esperar que día tiña vostede libre, vostede mos trasladou, eu yo trasladei e a mí non se me contestou. Por lo tanto, sexamos serios, porque se non somos serios, eu tamén podo dicir moitas cousas, pero a min me gusta a seriedade nese sentido, e eu fago as propostas que fago e as fago nos foros que fago. Se hai que coller acta de todo, pois vale, daqui en adiante o insenuo seré, non o digo por vostedes, digo que o insenuo seré, porque isto trasladei non é, e é a única motivación que había. E a motivación, ahora que hai estes acordos, xa dixen antes, eu estou completamente de acordo co que dice o portavoz do Partido Popular, porque eso é a norma que había que seguir, pero con esa norma non hubiéramos enchido a plaza. Así de sincero, porque é como estaba anteriormente, estaba baleira. E, por certo, se quitamos ahora o concurso, tamén quero ver a responsabilidade de quitar o concurso, a ver se ahora participan e non queda baleiro ese concurso público, porque xa tiñamos asegurados 6 postos, como decís vos, 5 postos de traballo e inversión. A ver se quitando ese concurso público hai tanta demanda. Porque ao millor, vostedes teñen información que eu non teño. E non o digo, claro, ao millor vostedes teñen información, pero eu, Brais, a información, digo, de a demanda que pode haber, eu non teño máis que a que tive, non teño máis. Quero dicir, non hai máis demanda que coñeza este concello. Non me fan dar unha pregunta. Non, o digo como reflexión. Digo, eu non teño máis demanda. Cando se fala de que hai máis demanda... Pero eu non o sei, e sabes máis, non o sabe ninguén. Ou o sabes ti ou ninguén. Por eso eu non o sei. Bueno, pero isto... Eu non o sei. Non vou buscar o confrontamento de cousas que, dende o punto de vista da cidadanía, se fan mal, como vostede dice, que, dende logo, a cidadanía lle moi e tamén sabe quen fai as cousas mal. Cando un erra, pois ten o que reconocer. Punto. Non é unha cuestión de prevaricación nin de nada. Aquí se actuou de boa fe dende un principio. Esa boa fe conlevou que a plaza este como este. Non costa nada decir que se cambie de ordenanza, porque deso non se fala, levou a eso, levou a que se enchera. E non costa nada tamén decir que o mesmo procedimento, volvo a decir, do 17 vale po 16. Porque se eu tuvera en riba da mesa, como vostede dice, peticións de 7 ou 8 postos, pois teríamos que haber feito o que vostede dice sin problema ningún. Pero cando hai unha petición de 16, por certo, lle digo, a única diferencia, e yo pode, xa o falou vostede, tamén seguramente, ca persona que iba a optar eses postos, e yo pode dicir. Eu falei con moitas persoas. Non digo como algo, non se polla de dizer que non lle estou atacando. Non, estou atacando a vostede. Estou lle dicindo que se pode falar con él e o pode acreditar, que por certo tamén denunciou por razóns obvias. Eso empeza no 16, vou lle dicir. O único erro é que como non tiña claro o xeto do seu negocio, foi ao mellor non facer a petición no 16 se sabía que iba a pasar eso. Porque houve outros no 16 que si o pediron e se adxudicou da mesma maneira. Por certo, están sin poñerse. Que temos que facer? Temos que darlle para atrás esas adxudicacións. Según o que se dice aquí, tamén é o que teria que facer eu. Porque sin... Debe aprender a ler, quizáis. Non, xa sei que vai dicir... Escoite, Brais, escoite. Xa sei que vostede dice con carácter retroactivo, pero se a norma se incumple igual no 17 que no 16. Non o dicta vostede a retroactividade das cousas. Claro, non. O dicta a norma básica do dereito. Non, como que a norma básica? Non, pero que yo explique. Pois que explique na facultade de dereito. O que estou dicindo é que se a norma había que aplicala
aplicada no 16 e no 15. E iso non o discute ninguén. Entón, eu o que digo é, non entendo cal foi a motivación. Non o entendo. Non xa explico. Sí, eu deixo de explicar. Eu non o entendo. Pero, dende logo, sigo dicindo que foi un erro. Como é un erro, pois, os erros, pois, se poden enmendar. Xa veremos que a concurrencia competitiva, xa veremos. E xa veremos quen erraba nese sentido. Si vostedes que presentaron eso, e polo tanto, terán que explicar as cousas, ou nós que había tanta demanda que o millor non nos supemos ver, e o millor tuvemos que ver feito, e seguramente se hubieran presentado moitísimos máis que ata o momento non o fixeran. A ver se é certo. E nós estamos completamente de acordo nos acordos. O que non estamos de acordo, por iso non vamos a votar a favor, é que vostede nos fala de prevaricación ou cousas así. Pois xa lle digo, se o fixemos agora, non o fixemos no 16 ou non o fixemos no 15. Así yo digo, porque a boa fe, neste sentido, sí que manifesta. Sí que manifesta. Por lo tanto, eu non teño que entrar a debatir eso, porque xa lle digo que non hai máis motivación que intentar reactivar os negocios que había aí. Por lo tanto, nós, en ningún momento, ningún interés por ninguén, ninguna motivación extraordinaria, nin nada. Porque volvo a decir, quedaban postos babeiros, e van a quedar. Porque ahora os 6 hai que sumar todos os demais que ainda quedan. Por lo tanto, esa é a nosa idea cando se fixo, non era outra. E vostede tamén sabe porque la trasladamos. Era unha cuestión que non trasladamos. Por tanto, explique vostede o seu parecer, que creo que non nos vamos a convencer mutuamente, porque eu non dudo das súas intencións, non as comparto nin as entendo, pero dende logo as nosas, durante os outros anos, foron feitos. A partir de aí, cada un xa quitará as súas conclusións. Eu creo que os ciudadanos as quitan. Nada máis. Podo falar? Sí, pode. Ben, da longa intervención que fixo, anoté bastantes ideas, agardo... Bueno, longa, agardo non longa e redundante, e agardo non redundar eu e tampouco esquecerme de nada do apuntado. O primeiro, creo que é necesario recordar que isto sigue sendo, a pesar de todo, unha administración pública. Isto xa o punto número 1. Da súa intervención, o resumo podese reducir a expresión foi un erro. Inicialmente, vostede, na súa intervención, di o erro que cometou esta persoa en relación ao solicitante. Co cal, fala de que houve un erro, pero na súa intervención menciona que ese erro o realiza inicialmente a persoa solicitante. Cara ao final da súa intervención, de novo, volve a mencionar o erro desta, de novo, persoa solicitante, e dedúcese da súa intervención que o erro tamén é de Ribeirón Común por todo isto. Sen embargo, aínda non lle escoitei unha soa palabra, un só argumento que desminta toda a cronoloxía de feitos acontecidos e que se reflexa nesta exposición de motivos. Ningún. O 5 de xaneiro, 9 de xaneiro, 10 de xaneiro, as común e as solicitudes constantes de Ribeirón Común sobre esta cuestión, que é certo, se falou e Ribeirón Común trasladou. E evidentemente quere, a pesar de todo isto, achacarlle o erro ao solicitante e a Ribeirón Común. Disculpe, eu non o interrompí antes e prego de que non o fale. E menos que me interrompa outros concellares. A ver se é con todo. Como? Que digo? Que su mismo podía justificar que estás continuando. Cando estaba falando non interrompas. Non interrompas. Xa está. cada día máis. Siga vostede. Gracias, señora alcalde. Estaba dicindo, antes de ser interrumpido, que vostede fala de erro. Fala de erro, pero inicialmente alude ao solicitante e, cara ao final da intervención, dúcese da súa intervención que foi de Ribeirón Común. E Ribeirón Común acaba de demostrar aquí en pleno que Ribeirón Común fixo as cousas donde había que facelas e trasladounas, ademais, na xunta de portavoces, trasladouna por escrito, como hai que facelo nas administracións públicas.
e en todo momento desta cronoloxía se deduce con claridade que hubo boa intención de alertar de que non se fixera un procedimento como finalmente se acaba facendo. Pero xa é o colmo e é a primeira vez en todo o pleno de 38, casi 40 minutos que vamos falando desta cuestión que vou a facelo. Non se pode causar nin adjudicar de erro ao emprendedor de ninguna das maneiras. O erro é de quen omite esta información toda, que só a coñece vostede. Era vostede quen a coñecía. Era vostede quen coñecía que hai un grupo, vostede fala dun consenso de 3 grupos, cando desde maio de 2015 a realidade neste pleno é totalmente distinta. Pero é máis, e este é o xeto que eu lle quero explicar, é que a realidade da Praza de Abastos mudou. E este é o xeto que a nós, a Ribeiro en Común, lle leva a pedir que se faga algo que se fixo na cafetería da Alameda e que nós entendemos que tamén é aplicar o mesmo procedimento para isto. Eu entendo os compromisos, pero a pregunta é tamén que problema hai en facer, porque aquí estamos a falar de que ao mellor agora se fai o concurso e non vota xente. Cal é a diferencia entre dar directamente a unha persoa e que se paga públicamente e que le das a posibilidade a calquer veciño si quere a optar e se non quere a non optar? Se hai unha persoa interesada, é o mesmo un método de designación directa que de aberto e de concurso. É exactamente o mesmo. A non ser que, claro, evidentemente, se queira vender o favor. Se queira vender o favor de sin ningún problema. Que é o que fan en moitos concellos desta comarca, é certo. Eu tiña a ilusión, ou por menos, ou mellor, a inseguridade de agardar que aquí en Ribadavia non se fixera. Pero aquí vese que tamén. Entón, esta é a única explicación, porque senón, vostede fai má pregunta porque agora, e eu lle respondín, porque a situación da Praza de Abastos mudou. Afortunadamente, tamén gracias ao goberno anterior. Evidentemente, non que vostede estaba, por suposto, xa o dixen, vai incluso registrado nesta moción. Pero é obvio que agora hai máis demanda. A proba é que hai unha persoa que quería, ou dúas solicitudes que querían entrar aí. Esa é a proba de que hai máis demanda. Por non falar de que aquí os grupos municipais, ninguén... Esas duas solicitudes. De que? Non entendo. As que houve. Bueno, claro. Claro, esa é a proba de que hai demanda. Ou non. Claro, non, é que esa é a proba de que hai demanda, por suposto. A pregunta é, por que fai vostede? A pregunta é, por que e non agora? E a resposta é, porque agora hai máis demanda. E agora a situación da plaza, afortunadamente, mellorou. E hai que dicilo tamén. Vamos a dar a volta á pregunta. Cal é a motivación, sabendo de que hai un grupo, cando menos un grupo, que pedía que isto se fixera de forma aberta, cal é a motivación do señor alcalde para obviar esta solicitude e exercer e actuar como se aquí non houbera pasado nada? E, por suposto, e o que é máis grave para Ribeiro en Común, omitirlle e ocultar esta información ao emprendedor e ao solicitante, que para mí este é o máis problemático de todo. Este é o máis problemático de todo. Como non hai registro público, de demandas desto, como non hai nada público ni transparente que está pedindo o Ribeiro en Común, eu non podo contestar se o que eu digo é mentira ou non. Pero como eu non o coñezo, deduzco que non é así. Non hai. E ese é de outras cousas que, por certo, esta moción pide, que haxa un registro público. Porque a realidade da Praza de Abastos, francamente, é que mellorou un mundo. Pero tamén é que hai moitísimas cousas máis que mellorar. Desde postos que non existen e que hai que ocupar. E eu insisto, nas administracións públicas, os espacios públicos e municipais, decídese desta maneira. E volvo a decir,
podemos enturbiar a realidade que, por certo, non desmentiu das nosas solicitudes. Podemos ocultala con insinuacións que, desde logo, a proba cronolóxica que aquí se reflexa nesta moción desminten. Pero a realidade é que Ribeiro, desde o minuto 1, intentou facer isto polas boas, intentou avisar e o fixo en 3 veces, e a realidade non só é que non se nos fixo caso, sino que a demanda desde 5 de xaneiro a 30 de marzo hoxe é que isto está bloqueado. É dicir, a oferta pública das prazas de abasto, dos postos da praza de abastos está bloqueado por este goberno. Este é o que sucede. Sí, bloqueado. Poden servir vostedes, igual les fai gracia xogar coa vida das persoas e coa transparencia e coa xestión pública correcta. Igual lle fai gracia. Pero, desde logo, a Ribeiro en Común non lle fai ninguna gracia. E o colmo é de que o único responsable, o único que o alcalde, fale de erro para achacarlo ao emprendedor e estará grabado, evidentemente, e a este grupo que, claro, con un único concelleiro obstaculiza o desenvolvemento de Ribadavia e o principal culpable de todos, mesmo de favorecer os orzamentos municipais. Pero eso é outro erro que falaremos en outro momento. Gracias por agora nada máis. Se pode? Perdón, Manuel. Nada, Que pasou? No. Volvo a incidir no mesmo. Se argumentei antes un acordo entre todos os portavoces, vexo que non se cumpliu. As próximas reunións de portavoces habrá que, non sei se o señor secretario pode actuar como valedor dando fe, e punto, nada máis, non ten nada que decir. É unha cuestión que é a selección. Primeiro quería puntualizar unha cousa. Estaba esperando e sigue esperando a hoxe a convocatoria desa xunta de portavoces a que vostede aludía, con o cual non é algo do que eu teña culpa, vamos, como parece ser que eu teña a responsabilidade de que non se tire o que estemos que teña eu non dixen eso, eu o que che dixen é se queres convoco a día que non poidas. Convoca cando vostede estime oportuno para iso o convocante. Se eu non podo ir, non me parece que sería xusto que dixeses o que eu dixen, que me parece que sería xusto, xa está ben darlle a volta as cousas. Digo que sería xusto que non seguiras, non fora seguidista. Eu dixen que ti fixeches unha oferta porque quedamos en que o día que ti puxeras sería o que puxéramos todos. O portavoz do Partido Popular, que neste caso era Miguel, tamén o sabe, e o portavoz de Compromiso por Galicia. Eu sigo esperando a resposta de que o día que a ti che iba ben protestarades si era bo para todos. Simplemente que se respondera. Si eu chego a convocar o día que non puxemos, seguramente estaría dicindo que puxeches o día que ti non dixeches. Eu só digo que é unha cuestión de ser un pouquiño, cando menos, tolerante, coller e escribir si se pode ou non se pode. E que o sabes ben, porque a cuestión é así, de sinxela. Non dixen outra cousa. Non dixen que fora cousa. Deu a sensación vostede de que eu imposibilitaba esa convocatoria. Só digo que este concelleiro está esperando a convocatoria, sin máis. Eu creo que e non coñezo a opinión do resto de concelleiros, pero eu creo que estábamos esperando simplemente a convocatoria da reunión. No momento que quen tiña dificultade era eu e manifestei a miña posibilidade de asistir estes 2 días, pudo ser convocado. A coñeces, a coñeces porque puxemos no grupo de portavoces e eu puxen, e como ben sabes, nadie contestou. Por non che decir que era verdad, pero entendemos todo mal. Pero tamén se pode entender de que non teño ningún problema. Non estaba dicindo que fora culpa túa. Pero bueno, eu non teño necesidade ninguna de defender ao resto de grupos. Tamén digo que a mí ten unha sensación de que quedaba eso de esa forma sobre a mesa e quería aclararlo simplemente. Ao que nos compete. Eu digo que se este verão non chove, temos escasez de agua e chegamos ao consenso de comprar agua, o ano que
chove a cántaros e temos excedente de agua, vamos a seguir comprando agua porque hai un consenso previo nunhas características concretas? Eu creo que non. Entonces, eu creo que se modifican as características do consenso en sí, é necesario chegar a outro consenso, porque os datos non son os mesmos. Entón, e iso quere decir que non é o mesmo facelo en 2015 que en 2016, porque as variantes son distintas. A partir de aí, vostede mesmo di que a ordenanza se modificou e grazas a esa modificación os resultados que se obtiveron son óptimos. Pero tamén di que non se pode cumplir esa ordenanza porque senón imposibilitaría o crecemento da Praza Mayor, da Praza de Abastos. Entón, eu non entendo. Eu non entendo. Ou se chegou a esta situación de bonanza porque se modificou a ordenanza e esa ordenanza é boa porque chegamos aquí, ou non é boa e hai que modificala e por eso non se aplica agora. A min hai algo que non me cabe. Entón, dado que faltaba, simplemente o único que falta é manifestar o meu voto e estou de acordo con o que se expón na moción, eu vou a votar a favor. E se me quere acusar de seguidista, acúseme que tampouco teño problema, que teño... Non, eu volvo a repetir, como decía o portavoz de Compromiso por Galicia, tenemos que gravar os que rachan os consensos aquí non é esta alcalde, porque despois non, sí, porque a mellor fala, porque outro día que non estaba nas cousas se dixo por o tema das obras, que lle demostrarei que non é certo, porque hoxe mesmo entraron proxectos, por lo tanto eu non racho nada, eu teño palabra, e cando teño palabra e o poño nun grupo en que estamos todos co que vostede me dice, os que non responden, nin eu acusei a vostede, vale? Entón, non lle dei a volta, porque é a hora de estar dando a volta ao tema da ordenanza, que eu cousas que eu non dixen, porque eu hoxe estou empezando a molestar. E non é algo que habitualmente falo, pero, dende logo, o debate de hoxe neste sentido é pernicioso. Porque volvo a decir, eu falei deste tema moitas veces. Se alguén o quiso rachar, non fun eu. Se o emprendedor sabía desta situación, se o emprendedor, ahora intentamos dicir que eu lle botar culpa ao emprendedor, o mundo ao revés. Cando eu non presentei o recurso, ollo, e que o emprendedor sabía que había esta problemática, tamén o sabía, tamén o sabía, e que se lle trasladou, tamén o sabía. E por algo se lle trasladou tamén que o quitaríamos a concurrencia competitiva, como vostedes dicen, e el mismo dice que non vai optar a esa situación. Polo tanto, non digamos cousas ou queramos achacar a culpa a quen non a ten. Nin eu lle intento trasladar a culpa ao emprendedor, como aquí se quere dicir, só lo faltaría. Vamos, é que isto é o mundo ao revés, volvo a dicir. É o mundo ao revés. Eu non vou a rebatir nada do que hai por escrito, porque hai cousas que non hai por escrito e que se trasladan ás persoas. E os compromisos non son compromisos como se quere aquí facer ver para vender favores de que. E logo que lle vendimos os favores a algún familiar de algún concelleiro que hai aquí. Claro, non, madre mía, non, porque, digo, porque se... Enténdaseme ben, porque fíxose a mesma labor, fíxose falar con eles, explicarle a situación e eles pedir. Entón, non, Miguel, non o digo como atacando a ninguén, digo, hai que ser xustos, se lle vendeu o favor a alguén, digo, vostede, claro, digo, non se lle vende o favor a ninguén, porque vostedes o saben, porque o levamos falado moitas veces, e as peticións que hubo aquí, por eso, as peticións que hubo aquí se aceptaron todas. E iso ten que recoñecer vostedes porque é así. E se valoraron todas. E o falamos en Comisión de Goberno todos. E sempre se trouxeron aquí por parte de todos. Entón, non digamos que era para intentar vender favores. O único favor que intentamos vender é que esa plaza funcionara. E volvo a dicir o mesmo. É que ten que seguir sendo a intención. A pregunta é, porque é a cuestión ao revés, e vai funcionar que quitemos a concurso, porque dicía, non, é que, por que non se quitou? Porque habría máis, só envolver a situación. Eu volvo a decir,
falaba ca xente que viña a preocuparse ou interesarse por unha situación con excepto. E digo mesmo, houve peticións no 2016, máis peticións que esta. E non dixen que fora erro, digo que o erro, ao mellor foi non habelo feito por escrito. Estar falando cas persoas igual que se falou cos anteriores. O que pasa que os outros emprenderon antes que esta persona en concreto. Esa é a única diferencia. Entón eu non entendo a diferencia do 2016 que do 2017. A mí me teñen que explicar algo no procedimento. Porque se o procedimento fora distinto, xa sei que é unha administración pública. Xa sei que é. Por iso, vostede mesmo recoñece que se antes a fórmula funcionou ben, ahora volvería a funcionar tamén ben, porque estaríamos falando desa creación. A realidade da situación, aquí temos o concurso, perfecto, eu volvo a decir, é o mesmo, pero a realidade a día de hoxe é que renunciou a persona a 5 postos, ou a 6 postos, a 5 postos de traballo, é unha inversión importante que ademais podía sentar un negocio que podía ter continuidade no tempo. Esa é a realidade da situación. O demais, pois, se temos que facelo de outro xeito, pois non vou decir, separar. Si a sensación de ter a razón no tema administrativo lles convence, estupendo. Encantados aquí todos de que tuveran a razón administrativamente, pero a razón noutros aspectos non a ten. Esa é a situación. E non hai outra. E, por lo tanto, se se quita o concurso, cando se quite, xa veremos cantos optan, e xa veremos se vostedes tiñan razón, xa veremos se hai tanta demanda como se dixo aquí. E no momento que se diga ou se vexa, pois, ao millor, eu mesmo, mire vostede o que lle digo, eu mesmo lle pedirei disculpas a vostede. Se é así, se hai moita demanda, porque para que haxe esa oferta que teníamos que facer, tiña que haber moita demanda, eu non a coñecía, só coñecía esa. Pero se é así, e se se quita ese concurso, e optan moitos máis, eu mesmo lle pedirei disculpas. Pero tamén lle digo unha cousa, se queda deserto, espero que vostedes non me pidan nada. Claro, espero que o fagan, porque tamén que o procedimento estaba ben feito. Digo eu, ou polo menos con boa intención, non co ánimo de vender favores, porque lle aseguro que non era así. Vale? Porque non era así. En todo caso, xa lle digo, o emprendedor e a Asociación de Comerciantes coñecen ben cal é a historia, lo seguro. La conocen ben de antes e depois. Non hai que debatir nada máis, porque creo, sinceramente, que xa lle dixen que vostedes terían unha motivación e eu tuve a que tuve, a mesma que tuve no 16 e no 15 anteriormente. Era algo, nada máis. Por lo tanto, vamos a votar a moción. Como autor da moción podo acabar? Non, xa non hai debate máis. Non, pero é que... Non hai debate, non hai debate. Non hai debate, Brais. Non hai debate, non hai debate. Non, pero non hai, xa está. Creo que xa aclaramos todos. Como dixo vostedes, xa son longos, os debates hoxe xa máis. Creo que está, creo que está ben. Non, vamos, o noso grupo tamén nos dixen, non nos vamos a estar por unha situación, porque non é que estemos en desacordo, volvo a decir, cos puntos, porque os puntos é que estamos de acordo porque xa dixemos que os íbamos a quitar anteriormente para 2017. O que estamos en desacordo é que a exposición de motivos é moito saídos, por exemplo, no tema da... Porque mire vostede, tamén yo digo, eu levo aquí 14 anos, e sin unha sola mancha, e os meus compañeros tamén, e podemos ter moitas equivocacións, pero nadie nos vai vir aquí a acusar do que non somos, e nós somos un exemplo, en moitas cousas, un exemplo de honradez, transparencia, que vou facer, e tamén de cousas mal feitas, por suposto, porque quen non as fai non se equivoca, pero polo tanto a nós, de prevaricacións e cousas desas, non nos vai acusar. E se nos quere acusar, o ten moi fácil. No, pero digo yo, o ten moi fácil. Acude a aquela casa de e o fai, pero a min insinuacións dese tipo comigo non, por favor non lle vou facer eu a vos, non, porque a obsesión con este alcalde non repercute ben, non repercute ben para todos os vecinos. Este é un caso moi claro, e vostede o sabe tamén. Como se pode ver... Eu non teño ninguna, eu só lle digo que neste caso foi así. Votamos e xa está. E a saída de tono constante. Eu non teño ninguna saída de tono. Evidentemente, se grava nos plenos. Vamos a votar. Eu non teño ninguna salida de tono, aínda que se me acuse de cousas, non teño salido de tono. Fíxese vostedes se teño paciencia con isto. Votos a favor da moción.
Votos en contra non existen e abstencións. Moi ben, pois queda dictaminado. Pasamos, se hai máis mocións, non sei se hai máis mocións. Non sei se hai alguna moción máis. Digo, por ausencia. Moi ben. Robos e preguntas. Empezamos. Entendo que tampouco hai ningún robo ni ninguna pregunta por escrito. Entendo. Non sei se alguén as fixo. E, se non, pois pasamos ao turno ordinario de robos e preguntas e respostamos. O que si, o digo antes de esquecerme, digo porque son as 11:20 da... Eu, o que si propoño, eu digo aquí públicamente que é o que vou facer a partir de agora con moitas cousas, visto. Sí. Vou facer así públicamente para que se me escoite. O que si propoño é, se vos parece ben, que cambiemos o horario ao que tiñamos habitualmente, en vista de que somos 5 grupos, porque é que, se non, a veces non vamos poder rematar os plenos. A mí me dá igual. Evidentemente, para min é millor, pero eu creo que non ten sentido sendo máis grupos. E, polo tanto, volver a ter 19 horas, pois non estaría mal. Pero é unha proposta que fago, é unha proposta que traslado aquí, porque, evidentemente, as palabras, como ben dixo, se las lleva el viento nestes lados. O grupo non hai problema. Ben, non, digo que o podemos debatir cando sexa, digo que a proposta a traslado e despois me a trasladaredes cando que irades. Non hai ningún problema, que temos un mes longo para plantear. O digo, porque se non as 12 temos que rematar, non se está secretario. Por que? Non, porque é así. E, polo tanto, o digo por o ben da democracia. Miren vostedes que eu podía facer o contrario, poñelo ás 9 ou poñelos cada 2 meses, como se fai noutras vidas. Sí que é o que che permite a lei, ainda que algúns extraños. Claro que sí. Nada, eu simplemente, como xa nos estendemos bastante pleno, eu recordo aos concelleiros de infraestructura e servicios demandados por varias xente que se trata de la uniformidade da luz na ponte de San Francisco, de tomar unha decisión xa cos árboles que están na rúa principal, na rúa Progreso, que levantan baldosas, meten sus árboles ventanas. Creo que sería unha evolución citable. O outro día que unha señora non denunciou ni nada, conocida de todos, día de... Os árboles da rúa Progreso, todo que aquilo levantan as baldosas, meten as ventanas, e, bueno, xa para non me quero estudar máis, che contestos, te aseguro que estamos nelo e o concelleiro tamén. Ahora parece ser, eu sinceramente, pero ollo, tamén, informes técnicos que lo avalen e demais, eu creo que hai que é o que hai que facer. A miña idea é eso. Pero iso tamén é complicado e é caro e todo o demais, porque aquí falar non ten cancelas. E podo lle contestar eu por o do puente? Porque por o das luces. Sí. Eu demandas... A ver, xa faláramos outro día do tema este. Resulta que se falla un couso de luz é por aquel accidente que houbera que chimpara unha farola para baixo, non? Entonces quedou aí un hueco e quedaba unha sinala. E o outro día estaba mirando de poñelas todas do mesmo color, pero faltabanlle, non había os repuestos onde se collen habitualmente, entón estás esperando que veñan para poñer. Portanto, solucionado o tema. Moi ben, sabes que o concelleiro che fai caso. No, que tamén o dixo o Xacob, o outro día nas comisións. Ribeiro en común. Gracias. Ben, o robo típico e xa histórico de solicitamos que se colguen na página web os plenos grabados deste concello. Solicitudes xa iniciadas xa feita ao principio da legislatura. Recordamos un robo que agora mesmo vai a ser pregunta. No pleno de fai un mes este grupo fixo o seguinte robo, que por parte da Consellería de Cultura se programe algunha actividade cultural durante a vindeira Semana Santa. Ese robo agora transformase en pregunta e saber si vai haber algunha actividade cultural
que atraia ao turismo e tamén aos veciños que van a estar aquí de vacacións esos días en Ribadavia. O mesmo reiterar unha pregunta que se fixo no anterior pleno en relación coa moción sobre o Centro de Saúde presentada no seu día. Interesábamos saber cal é a situación administrativa, xa que se saíra públicamente de que había problemas administrativos de documentación, para entendernos. Estou me referindo ao proxecto do novo Centro de Saúde e aos seus terreos. Respecto a tener algún rogo máis, fundamentalmente alguna veciñanza traslada a preocupación sobre o depósito vello de agua que hai nas casas sociais de Núñez Calero, conhecido como a Bichita. Ese depósito de agua, hai parte da veciñanza, sobre todo que vive nesa parte, pero non só, que hai un problema e que por lo menos non ten bo aspecto de seguridade ese depósito. Mesmo no temporal podíase perigar e poñer en situación de perigo a caída do mesmo. O noso rogo é que desde o Concello se inicien os trámites para estudiar a posibilidade da súa retirada. Así polo menos o entendemos nós. Un rogo a maiores é advertir que na vila de Carballiño, na saída xusto no límite que hai entre Carballiño e Maside, onde hai un poboado sabolista, ali antes había unha sinal que marcaba Ribadavia e que desapareceu. Agora, das blancas, da sinalización da poboación. E agora mesmo só se mantén unha de información de termas da comarca do Ribeiro ou algo así, unha xeralidade. Respecto á información que se traslada aos grupos de que se están tendo conversas con responsables de educación respecto á sustitución da titularidade do pabellón de Maquians, nos gustaría, como pregunta, saber en que situación se atopa. A principios de marzo este grupo, outra pregunta. A principios de marzo este grupo registrou un rogo que era que en relación á situación do mal estado na zona chamada Lamisiños, na parroquia de Santo André, atopábanse mimosas fundamentalmente e árbores caídos despois supónse que despois do temporal. Solicitábamos se proceder ao arranxo e a retirada destes. A pregunta é, porque a descoñezo, non sei se se fixo. Respecto á noticia que apareceu o 29 de onte, despois de que poucos días anteriores houbera unha comisión informativa e ao grupo non se nos informara do mesmo, nesta nota de prensa ou nesta noticia de prensa decíase que unha empresa vai a lavar a rúa do casco histórico de Ribadavia. A este grupo gustaría de saber cando se decidiu e se se sabe ou non, porque o mellor ainda non, o nome da empresa e en que vai a consistir esta cuestión. E a última das preguntas en relación ao Parque dos Sardinillos, xa trasladada en comisións ao concelleiro. Nos gustaría tamén saber o proxecto, en que características vai a ter, a cuantía, fundamentalmente o proxecto, a cuantía e se a solicitude de plans provinciais se respetou o acordado por consenso polos grupos ou se modificou e se vai fazer frente ao acordado, entre elas a intervención na Guardia General e en melloras de infraestructura cultural.
cultural, que creo que era o acordo para registrar esta solicitud. E creo que nada máis, moitas gracias. Moi ben, como vostede di que isto é unha administración, e como xa lle fixen anteriormente, creo que non ten queixa porque non me trasladou, pois contestarei, tomarei os rogos e contestarei todo por escrito. Así, vostede creo que lle dá moito mellor. Sacamos. No camiño que vai dende a Quinta Ribadavia, a altura do Muiño da Plega, que supoño que se chama así, non sei, aí levantan cheiros como de alcance, non sei se hai unha rotura ou que hai o saliente cara ao río, co cual, en ambos os dous casos, gustaríame que se solucionara o problema ou que cando menos se averiguase de que. Se non me equivoco, hoxe celebrouse unha reunión do BDR ou está a celebrarse, pois eu tiña ese dato, e de todos os xeitos a pregunta é a mesma, é dicir que participación vai ter o Concello que participación vai ter o Concello de Ribadavia no próximo plan de desenvolvemento rural europeo. En cuanto a Presigueiro, bueno, xa perdín a esperanza de tomar posesión, pero cando menos gustaríame que a tomara o meu predecesor, e sabendo que non necesitamos da aprobación do PXO para desenvolver os que podrían estar en mente, solicito de novo a súa convocatoria, e unha pregunta o dominio.gal está comprado polo Concello e Ribadavia.gal non leva a ningún sitio e o dominio está aínda a nome do anterior alcalde, entón solicitaría que se cambiara a titularidade e que se tentase trasladar de novo que se traslade a página nas medidas das posibilidades ao .gal. E nada máis. Moi ben. Pois o da 15 dende logo mirá, o do GDR, precisamente por iso lle contesto as dúas. Si non me... porque houve outro día unha reunión na Asamblea, digamos, xeral dos 21 concellos, a cal eu non pude asistir porque asistín ao museo, de feito, a un acto que tiñamos no museo, e a veces non te podes partir. Neste caso foi Javier, que foi en representación da cooperativa, pero bueno, fai a veces doblete. E o que si xa coñecíamos, e hoxe, creo que era hoxe, por iso creo que vostede está ben informado, non era unha reunión, o que era unha, digamos, da xunta directiva, propiamente dita, na cal, aproveito, pois, Ribadavia sí que está dentro, porque este alcalde a veces fai cousas ben, a veces propiciou a reunión e despois tamén fomos quen de incorporarnos aí. E hoxe mesmo presentamos, por iso lle dicía antes, 3 proxectos que, bueno, o lunes supoño que se terán que chegar a xunta de goberno, pero telemáticamente digo porque é un pouco complicado, nos cales algúns saberá que non se rompen os acordos acadados. O que pasa é que ás veces non podemos chegar a todo porque non hai por donde tirar para todo, pero lle aseguro que cada vez que vostedes tamén pido, e o doble tamén, outra cousa é ver as vías de financiación que non é nada fácil. E creo que o Gallás é así. Presigueiro, sí que fai falta o pexón. Sí, para desenrolarnos nun galós yo hotel fai falta o pexón. Home, non. Home, estábamos ali. Fai falta, despois hai que facer un plan parcial despois, pero a aprobación do pexón hai que telo. Home, por favor. Pois estaban errados, ou non entenderon ben. Porque lle aseguro que é así. Ten que estar aprobado o plan xeral, unha vez que este aprobado o plan xeral, se fará un plan parcial desa zona que tenen que presentar eles mesmos, que si é máis beneficioso no sentido de que non hai que ceder espazos e todo o demais, pero sí que ten que estar aprobado, porque a calificación do suelo cambia. Non sei se estábamos ali todos, pero ben, eu creo que o portavoz do Partido Popular o entendería así tamén, que sí que fai falta aprobar o plan xeral. Digo por o tema de Presigueiro. Outra cousa, Xacobe, outra cousa ben distinta é que as instalacións que xa existen, que si
van a... pero son cousas distintas. El falo, non me conteste vostede que estou falando. Non estou contestando. Xa, pero digo que non, que estou contestando. Sí que tengo boa sesión. Non, home, non. Eu digo que non resposte vostede que estou contestando. Vostede falou de proxectos. Proxectos en xeral. Outra cousa distinta... Outra cousa distinta é a que hai hoxe, pero os proxectos novos teñen que ser complexos. Eso... Eu non coincido casi a argumentación, pero da igual. Home, non coincide a un técnico que le pode decir, pero non vamos a discutir sobre eso. No, Vicente, si puedes explicar, non viene a caso. Bueno, é así, vale. Ainda outro día estuvimos de iso. Estuvimos falando dese tema, por eso eu digo. Outra cousa é, o que lle iba a explicar, que si hai peticións, e si pode haber peticións, que vai haber seguramente entrada de alguna cuestión relativa ao que hai hoxe, para facer algo que se expliquei moitas veces, que era os restaurantes que pretendían, pero os novos é unha cousa diferente. Vale? E non teña vostede medo que vai tomar posesión. E ademais lle digo unha cousa, vai tomar posesión e seguramente cando a tome van ir os proxectos eses, o sea que vai empezar con bo pé. E lle aseguro que se aprobamos o plan xeral que vai facer pronto. Por tanto, ao mellor vai ser bo. E do dominio.gal, pois, o descoñezo, son sincero, e preguntarei sobre ese particular e avanzaremos se é posible. Vale. Partido Popular. Celso, estás esperando que... No, vou ser moi rápido. Teño moitas cousas, pero vou ser rápido. Vamos a ver, na baixada da 15, dirección a viña, aquela que tiña a grande, ali no mismo xunta dunha esquina e outra, ali está borrando unha tapa da contención. Vale, xa sabe, perfecto. Despois, no tema do lavado das calles, que se me visualiza o Edil, eu quero que reflexionen unha cousa. A mí parece moi ben o lavado das calles, pero é que as calles non van a lavar todos os días. Temos que meter mano aos donos dos perros. E que casi me preocupa a señora, ainda está ali o pastel. Non foi tan cara dura que digo a volta e foi. E chamei de todo, menos guapa, de todo. Pero é que é unha vergüenza o que fai a xente neste pueblo cos perros. Hai que sancionar un par deles e verá como espabilan. Digo, pero, se as sancións lle parecen moi grandes, modifiquen e baixas, e daban un escarmento, porque senón a xente toma de pitorreo. Ven os letreiros e non lle fan caso. Con respecto de Semana Santa, tamén se me pisou ali o colega, pero, bueno, eu falaba, aquí falábase de actuacións culturales, antiguamente facíanse un concierto de corales, non sei se este ano se van a facer ou non. No, digo yo si se va a hacer o no, no sé si se van a hacer o no. Normalmente los corales cuando van a hacer algo se ponen ellas en contacto conmigo, no se pusieron en contacto conmigo, esa es la respuesta. Muy bien, y el tema de la oficina de turismo, pues me gustaría que hubiera folletos suficientes en Semana Santa y procurar que esté cubierto el servicio para que esté los días festivos la oficina de turismo abierta, que es importante. Unha vez que temos dous colaboradores aí, bien, despois fai un mes e pico así, temos ali os bloques para facer unha guardería. Estuveron aí 3 días vos, eso faise nunha mañá. Digo porque ali hai rapaces que escapanse por ali arriba, as retras están un pouco mosqueadas, e depois os que van pola acera que se meten ali, a hora de salir, e poden saltar a valla, e pode haber un problema. Na Rúa Ribeiro hai unhas jardineras que teñen medio metro de erva. Eu non vou pedir que se limpe, a maioría delas teñen flores, para que a calle non lle tocou. As flores é igual, se lle aparecerán postas, pero polo menos que lle quite a erva é que a limpe un pouco. Gustaríame, non sei se o alcalde está enterado, que convocara unha comisión de seguridade. Últimamente está habendo moitos surtos. Ayer, por exemplo, entraron na iglesia de San do Portal, levantaron o tellado, entraron no tellado, e atrás entraron nunha floristería. Eu creo que a Guardia Civil debía dar unha batida un pouco máis importante polas noites, sobre todo. O do tráfico, xo mencionou aquí o meu colega.
os árboles do meu progreso, puxe do seu, asumo, estou de acordo en que se retiren, hai que retirar os canto antes. Cando se pode. Eu xa quería poñer solo camelios, pero hubo un especialista que me aconsellou os manolios. E os manolios, evidentemente, non valen para poñer na calle. Estamos totalmente de acordo. Hai que quitar os canto antes, se se pode aproveitar ben, se non leña. Claro, é clarísimo. Os baches, non sei se estudiaron os baches que hai indo para o Matadeiro Velho, que parece ser que cada vez están máis pronunciados. Tiña aquí outra cousa, a ver se me acordo. A subida en San Andrés, tan pronto se sube na carretera comarcal para a iglesia, veus un terraplén abaixo e leva un montón de tempo ali. Eu creo que iso coa pala un par de horas faise. Podes botar a terra ali mismo ao lado, funcionase rápido. Alameda, unha voltiña a Alameda, que están os plantas aquelas sin podar, e xa está botando a flor. Eu xa recordar aquí unha vez, agora vai vir o verão, e creo que era o momento de facelo. Facer uns para pegar nos contenedores e facer unha campaña de información que non tiren a basura antes das 8 da tarde, que se respeten os contenedores, a que se tapen, a que se respete o horario, porque no verão, e do outro día, pasando por diante do establecimiento, había máis basura fora que dentro do contenedor. E eran as 3 da tarde, un domingo, un domingo. Eso xa está feito os papéis. E se se ve a basura, sábese de que establecimiento era. Eu xa lle dei o meu recado, pero bueno. Non che fan caso. Son un ciudadano, podo opinar. Pero non che fan caso. Dame igual, pero por menos oigo. Ahora que ven a Semana Santa tamén era conveniente darlle, porque vai a xente visitar as iglesias, ali a escalinata de Santo Domingo, limpar un pouco as escaleras e quitar unha atrapallada que hai naquela zona subindo a dereita e poñer 3 plantas ali, que son 3 plantas. Yo ruego, que teño que facer sempre, se me quitas o contenedor da roupa, poñemos o camello. Claro, porque por meu morrer un cuarto. Bueno, pois entendo, espera que teña notado, porque entendo que todo son robos. O censo que ten que chegar aquí é dicir, arreglar todo o pueblo. Non anotei ninguna pregunta. Estamos de acordo? No, sí. Preguntache sobre o tema de si estaba enterado, sobre o tema da seguridade. Sí, que estou enterado, e máis, non solamente dese tema, sino de outro, eu fixen máis, algo máis que convocar da seguridade. Outra cousa que quen ten que facer eso non son eu, porque eu non son suizo, de momento non son outras cousas. A que non xa non dixen nada porque se está encima, porque o que fixo ali é unha barbaridade. E os casos disueltos de noite, terceiro día, por eso. E ainda non se arreglaron a fuga de agua ali na curva, subindo un pouco a Bellón. Vamos. Próximamente, les un bocadillo,